vamos a rememorar moi rapidamente que é o que pasou a última escena. A última escena, o último que fixéchedes, foi chegar a un acordo con noso señor amigo Anders Solmur, seu compañeiro Eliander. Bueno, por decirlo de alguma maneira, estades agora mesmo traballando para o Consello. Un pouco ao mellor en petit comité con eles, non? Porque a fin de contas estaban eles dous. O que sería o Consello, perdón, de Salmar son unhas cuantas persoas máis, pero eles dous vos encomendaron esta empresa, non? Esta tarefa de ir á bella mansión que está fora da vila, a mansión do alquimista, por así dicilo, e acabar coas súas o que eles sospeitaban que ali podía haber unha rede de contrabando de persoas. Claro, hoxe estábamos pola tarde, isto xa iba a ocultarse o sol, dito de outra maneira, e vos habíades saído de horas de estar nun interrogatorio e de que literalmente estou para a taberna de Belloes. Bueno, cos correspondestes mortos e a pelexa que hubo a continuación. Polo tanto, agora mesmo situámonos despois de que a garda, apartando a xente, apartando os miróns, aqueles que vos miran desde as ventás das súas casas na Vila das Almas, está diante da Cabra de Mimbre, unha das tabernas máis antiguas de Salmas. Bueno, unha pousada, porque aparte de dar de beber aquí, deixanvos dormir. E a verdade é que este é un sitio que se ve opulento xa desde fora. Parece que aquí suelen vir os gardas que teñen un trato favorable por ser gardas, os mineiros que teñen o suficiente diñeiro en riba, e ao mellor algún que outro comerciante que ten a suficiente pasta tras el. Polo tanto, o que vai a suceder é que os gardas vamos a deixar ali, vas a vos quedar mirando para que entredes. E eu a quero asumir que todos entrades pacíficamente sen antes pegarvos nun callejón polos conflictos que tedes entre vos e as discrepancias que gardades entre vos os tres. Verdade? Ben, vou a contar como que eso é así. Entón, vou a proceder a poñer a Cabra de Mimbre. Ben, cando entrades, podedes ver tras a barra a un señor moi grande. Moi grande e cuns grandes músculos. Atopabas atendendo a unha clientela hasta que vos vai chegar a vos. Oh! Meu Deus, se son aqueles que me teñen informado, vinden por aquí. De feito, vedes como sale da barra rapidamente, se sacude as mans contra o seu camisolo, con este camisolo, con este peto. Non sei se sabedes estes cobertores que teñen que tiñan as vellas. E os mandiles, gracias, Deus cho paje. Os mandiles estes, vale, pois este señor ten como unha especie de mandil feito a man, pero super grande. E diante del, pois como que ten o logo do bar, non? Que sería unha cabra pois feita de mimbre, justamente. Hai unha cousa que vos sorprende deste sitio, que está atestado, pero cando digo atestado, que parece que a cada palmo de cada parede está cuberta cun cadro distinto. Principalmente dos reixes, de escenas das súas victorias, de escenas donde van en riba dunha pradeira e se lle ve a súa magnificencia e sabedoría sobre todo o resto dos mortais. E, como ben comentábamos antes, a maioría de xentes que hai por aquí parecen gardas, ananos, e incluso vedes o que podría ser un pequeno comerciante, un vello cunha xarra de cervexa máis grande, diríades que ao mellor é dun litro, que está ainando a llavar a algúns gardas. Parece que lle conta algunha historia. Pero rapidamente perdedes o foco deso para escoitar a Lancus, porque a súa voz é moi profunda, moi grande. Oh, sí, vinde aquí, sen medo, vinde aquí. Empeza a dar golpes na mesa, vinde. Xa me informaron de quen sodes vos. Levas así a man a nariz para rascar. Non vos preocupedes, o sitio vese que costa moito, pero tedes todo pago, o sea que paga o Concello, o sea que vos eu recomendo vos que non mire de la cara, que vos digan os vosos estómagos e o que ola. De feito, mirache a ti, Thrall,
veche que a túa raza, lóxicamente, non acompasa aos que están aquí. Bueno, ningún de vos os tres, que carallo, non vou a ser racista con cos demais, non. Vos os tres sodes aquí xentes que non disimulan cos demais. Este home recoñece, pero vai a tirar eso non para ofenderche, senón para servirche máis. Eu sei que os orcos suelen beber ben. Non sei se te poño a ti unha pinta da cousa máis forte que temos aquí. É un grog especial que traen de vez en cando algúns mariñeiros que van a outras terras. E que deseche mirando. Corre a conta da casa, Bueno, do concello. Empezas a rir. Que vai ser, Fran? Quiero un barril de ese bebaje. ¡Oh! Sí. E se os demais queren beber, eu dou vos dous, Que isto... Aquí hai ouro, Aquí hai ouro, É moito que dá o consello, Por vos. Sí, mira. Vide aquí. Faivos un xesto. Este home é incluso máis grande que ti, Ao mellor me dirá 2,20 metros. Casi chega a cabeza ao teito. Llevamos a unha mesa moi ben preparada, artesanal, moi ben labrada. Non sei como queredes que o explique, pero é que realmente este sitio notase que hai cartos. Ornamentado. Sí, xusto, ornamentado. Correcto. E as cadeiras iguais. Joder, hasta teñen o típico respaldo acolchado que dis, joder, isto non é palla nin é madeira, isto debe ser outra cosa, porque vos notades para atrás. Dios, se notades incluso que a espalda... Bueno, dos que teñan vértebras asintan, non? Pois notades que a espalda xa vos fai outras cousas, non? Bueno, ao constructo eu non sei como sentirá el as súas costas, pero está claro que os demais sí que notades a diferencia das illas de merda que tedes acostumado. E de repente, o home empeza vos a falar da carta que teñen, dos vos peixes que trouxeron, da boa pesca que hubo estes días, dos vos mariscos que hai por aquí e da especialidade da casa, que ainda que é un pouco cara, non pasa nada, vos podedes pedir o que queirades. Pregunta: ides comer ben? Ou ides comer? É unha pouca oportunidade. Dixéramos que hoxe vos pagan a noite, pero quen sabe se poderedes vir aquí. Mi parte que la coman ellos. Non sexa modesto, carallo. Sáquese a armadura cando queira e coma. Ai, que chistosos son esta xente. Pois traerei un pouco de todo. Verdad, rapaz, a ti comes tamén ben? Quedeche mirando a ti, Oxalis, esperando unha resposta. Síntese intimidada pola súa voz, polo seu porte, por estar nun lugar cheo de xente. Non sabe outra cousa que facer que a sentir ca cabeza. Moi ben, sí. Pois non teñan medo en pedir, Isto xa lles dixo, ustedes vanme facer 3 noites. E vais enfrentando as mans mentras vai para a barra e vai dando ordes á súa cociñeira que está atrás. Estades vos os 3 solos. Estades aí. Estades nunha das pousadas máis caras e esperemos que non estoupe como a anterior. Deron vos a noite pagada e mañán que ides facer? Porque hoxe xa é moi de noite. Bueno, agora decidesme: No, Master, Kike, DJ. Queremos ir pola noite ao barrio máis culero de todos para averiguar e investigar cousas. Eu diría vos: perfecto, fantástico. Non hai ningún problema. Pero ahora vos me decides que é o que queredes, desexades, e por favor non me pidades subir ao primeiro barco que vai pa o puto muelle e ir ao reino do lado, porque vos cae un puto meteorito no momento en que me digades eso. Vale. Que problema hai co Principado do Mar, home? Sí. De feito, mira, cando dis eso, como xogador, non? Hai un NPC, hai un dos gardas que está escoitando a outro que anda por aí atrás, a unha das mesas que está máis pegadas á fogueira, a esa chimenea de bo porte. Joder, Deus mo perdoe. Da igual, entendedelo ben. Falan de que algún mariñeiro vello, de tantos anos que traballou, tuvo a mala sorte, bueno,
Mala sorte non, que lle contou a historia. Foi capaz de sobrevivir. Tuvo boa sorte de que unha vez, no seu marco de mercadorías, cando estaban levándolle a un dos reinos do norte, por un bo trato, típico de levar 20 toneladas de mercadorías e sacar unha boa tallada. Non chegou ninguna mercadoría por alá, porque na ruta que estaban intentando surcar, atoparon ao terrible, a gran e máis terrible tortuga dragón de todos os mares. De feito, escoitades que esta terrible criatura o único que quería eran os cartos do barco. E era terrible porque perfectamente ocupaba o tamaño de 7 galeóns. 7. O único que fixeron foi ofrecerlle todo o ouro que tiña, mas non foi suficiente para aquela criatura. E o barco quedou feito trizas dun mordisco. Este pobre diaño conta que a persoa que llo dixo tuvo sorte de que foi un dos poucos que sobreviviu e foi arrastrado cos restos da madeira a un barco que pasaba por ali. E dita tartaruga xigante, gargantuesca e dracónica non lle fixo nada máis. Parece que están a xente bebendo, contando historias. Vos que facedes entre vos? Estades aí? Vos me decides. No, aquí que pásome todo o día sentado mirando para o aire. Estou agora no meu momento trance, polo tanto teño que mirar para unha esquina e vexo como o lume se consume lentamente. Ese vai a ser o vosso curso de accións. Ese é o que ides facer nesta taberna tan apulenta donde o consello vos dixo: tedes barra libre, amigos! Proto as mans de Master. Porque na miña cabeza hai un temporizador. E como non fajades cousas? Dios! Que facedes? Yo entablo una conversación con Lancus mientras bebo. Moi ben. Por facer eso, tírame un dado de 10. Para facelo, Yeah. vas ao... No, está ben. Está ben. Tírame... Tes que ir á pantalla do chat. Vale. Escribes no recadro abaixo de todo. Pos a barra de dividir, o slash. R, Sí. espacio, 1 de 10. E sen medo ningún, sabes? Tirar pode ser a cousa peor do mundo ou pode ser a mellor. En este caso ti estás a falar agora co meseiro, non? Estalle preguntando distintas cousas, simplemente dando unha charla banal. Vale. Escoitas, daste conta de que hai unhas semanas un dos mineiros viu aquí e lle comentou que un dos pozos mineiros que tuveron que facer foi atacado por uns duergars que dende había pouco habían salido do Underdark. É extraño, porque nunca habían visto nestas proximidades, dende que abriu a mina, nunca habían visto ningún tipo de duergar, e moito menos do Underdark. Eso é o que acabas escoitando de falar co meseiro. Compañeiros, aquí Zral tuvo iniciativa, pero vos... Quero usar unha tirada de percepción para ver se podo encontrar algún herrero ou artesano. Moi ben. Mientras beben. Tírame percepción. Pipipi. Como se chamaba? Perception. Aquí. Vale. Sí que é certo que dentro das poucas xentes, dos poucos ananos que andan por aquí, a maioría deles, vale, vai, pois, bueno, coas súas a súa equipación, coas súas vestiduras de mineiro, non? Pero, entre eles, hai un xoven de tez oscura, vamos a chamalo así, bastante xoven, e podes darte conta de que ten un cinto de ferramentas que, bueno, coincide un pouco de alguén que se dedicaría á herrería. Parece, por o que che din os teus ollos, que foi convidado aquí polos ananos, pois parece un pouco un peixe fora da auga. Acércome a él. Vai a ser un momento... Eu imagino así, é dicir, hai unha mesa aí apartada onde ao mellor hai 4 enanos e un man, e de repente chega o constructo que para outras xentes
para outras xentes. Esperemos que non atopemos alguén que che identifique. Ou sí, non sei. De feito vou tirar o meu de 100. Vamos a ser a putada. Vou me apretar as mans. Veña, vamos a decir, de 25 para abaixo, un man sabe ou pode sospeitar que non eres un ser vivo, no sentido de que non estás feito de músculos, osos, sabes? Non és como un humano, un anano ou unha das criaturas estas mortales, non? Ti estás feito de outros componentes, por así decirlo. Se é dun 26 para arriba non teño puta idea, e vai pensar que estás nunha armadura. Que sorte tiveches. Vale. Como me gusta joder, Bien. Cando te acercas, vai ser un pouco... Bueno, na miña cabeza simulo... O sea, penso que é así, non? Porque ven un home nunha armadura que reluce... Porque tes eses focos, non? Que che permiten visualizar ou incluso... Eu entendo que o que levas no peito é un núcleo que fai que respires, vives... Bueno, respirar. A palabra respirar non é respirar, non? Pero que che dé vida. Entón, manche de ver chegar, é como todos están a contarse bromas, pisada de constructo cerca da xente. Toda a xente se che queda mirando expectante a que vas decir. Que faz? Porque te estás preto desta xente, pero que es? Que é o que pretendes? Quédense che mirando. Pues díjolle... Hola, veo que eres un herrero y me interesaría ver si tienes una tienda o comercias con algo. No tengo problema, tengo así un pequeño pase del que manda aquí, así que puedo invitaros a una cerveza si queréis. Vedes que un enano interrompe. Vaya, Jarvet. Parece que hoy estás bien solicitado, Empezan a rir os enanos entre eles, mentres o rapaz se che queda mirando. Non sei se sabes moito sobre os humanos, vale, pero neste caso ti entendes que este pues ten que ter menos duns 35 anos. Bueno, disculpe, cabaleiro, estou agora nas miñas horas de descanso, pero sí, temos máis ben porque a forxa comanda a miña nai. Cerca do concello está a Bigornia da Anana. Entendo que non é de por aquí para non coñecela, pero se quer mañán, nas horas de traballo, pásese por alá e non sei que é o que necesitaría. Entiendo. Entonces pasaré mañana si tengo tiempo. La próxima ronda le invito yo, se lo diré al tabernero. Moitas grazas. É que sei un pouco cortado mentre os enanos empezan a decir algo. Daste conta de outra cousa? Vale, esta non che vou a facer tirar. Os enanos entre eles están xogando a un xogo de dados. Parece que cada un está poñendo unha gran cantidade de ouro e a través destas apostas e unhas cuantas tiradas de dados están ganando cartos. Parece que están apostando. Paso. Vou directo ao tabernero. Oxalis. Ai, Oxalis. Que fostes a última. ¡Buah! ¡Que rico está este brebaje! Escoitas a Thrall facendo eso. Oxalis, ves que uns cuantos gardas cunha mirada pendencieira, vamos a decirlo así, acércanse vos á mesa. Bueno, entendo que estás ti sola de momento. Despois acercaríase Rosval. No, eu cando entramos pola taberna estes cada un van á súa bola. Primeiro, temos os planos de Donolos xa? Ainda non. Vale, No, entonces no. sería arrimarme á barra, decir en baixiño que me avisen cuando esté la cena, por favor, y me iría directamente a la habitación. Oh, sí, chámolle a un dos mozos para que vaya ao seu cuarto. De seguro será un sitio reconfortante. Ves Que habitación hai? Alguén che escolta, por decirlo entre comas, non? Alguén do servizo che leva a unha habitación individual, ábreche a porta con suma educación, e diante tú tes probablemente a mellor cama que vayas a ver nunca en dexa máis.
unha alfombra que acompaña a habitación con bo gusto, incluso unha mesiña para que podas depositar as túas cousas e, tras que vexas que a porta se peche, unha cerradura que che dá certa confianza de que estando ti no cuarto vas a estar tranquila. Aí igual ves que hai un habitáculo que entendes que é un pequeno barreño que parecería unha ducha improvisada, antiga, un sistema moi manual para lavarse, pero tes unha ducha propia tamén. Nada, ahora o que faría sería invocar o meu familiar, que non sei se tería xa como o ritual feito ou faría o como primeira vez. Botarías unha hora para facer o ritual e vouche pedir que te saques 10 euros. Sí, vale, entonces sin problema. A ver, déixame pechar esto. Teño que ir a ficha do E vouche personaxe. pedir despois de que describas o moñequiño que estás a punto de convocar diante de todos. Bueno, diante de todos, na túa habitación, non, pero entendo que se vai a ver en algún momento. Pero costa cartos invocar un familiar. Non. O que costa son os materiais o incienso que se consume cando invocas ao familiar. E con esto tuve unha charla increíble con Josebi en plan: aquí se queres invocar xente, vai che valer cartos. E Josebi, por favor, non me pegue. Foi así. Vale, non foi así, pero foi así. Sí, bueno, se non foi así, foi peor. Sí, Nada, de 55 paso a 45, listo. efectivamente. Pode doer un pouco agora, pero eu entendo que o familiar é unha peza reconfortante no teu personaxe. Eu creo Sollos que- maiores. Dime. Bueno, xo tiña de antes, o sea, non é a primeira vez que o invoco. Eso é o que quero dicir. É algo que ti estabas acostumado a ter cerca túa. Sabes? O teu compañeiro de viaxe incluso poderíamos decir, non? Non ten que ser de viaxe, pero compañeiro, a fin de contas. Sí, a única compañía, como quen di. Sí, moitos Claro. magos teñen eso. Un familiar, un pseudodragón, un halcón, un corvo ou un cangrexo con 7 patas que anda por o seu lado. A ver, eso de un pseudo dragón non o puiden ver eu, Sí, que hai, que hai. Son seres pequeniños, chamanse así. Son ridículos, pero- é como se fora unha serpe con alas e 3 patas. Sabedes o bicho de Mulan? Pois igual, vale. Un muxo. Eu, a descripción que leín foi que eran parecidos aos dragóns en miniatura, Sí. non poden ser tan fuertes, son moi por amigables cos magos e son mansos, por decirlo así, son... Sí. Bueno, pois terino en conta para futuras. Sería, poñamos que aparece tal, tería aspecto de lechuza. Ajá. E o que faría sería escribir unha carta e darlla para que a entregue na escola de maxia. Na escola de maxia. De donde, preguntoche? Na que traballo. Vale. Non vou a ser cortarrollos, porque me sei as reglas del pai en familia. Non vou a ser cortarrollos, te vou a dicir que sí. Bien. Porque ten límite de distancia que pode Home, estar... ten 120 pés no momento. Se pode 120 pés é como volve hacia ti. Sabes, en plan. Vale. Non funciona como animal mensaxeiro, é o que quero dicir, vale. Xa, Pero xa me... Vale. Pero é dicir, si que podes facer o seguinte, ti podes haber fixado onde está a correspondencia, onde hai un pequeno buzón, sabes, onde se poden deixar as cartas nas cercanías, e vamos a dicir que moi convenientemente, porque está unha taberna moi opulenta, vale, aquí hai moita pasta, e hai moita xente que a veces ven aquí e escribe algo, e simplemente o deposita para que o mensaxeiro ou a mensaxería a reparta noutro sitio. Podemos decir que biches justamente eso ao lado, está dentro do rango dos 120 pés e podes facer que se envíe. Si queres. Pois ti me dis, amigo. Poñamos a situación, canto tempo tarda en recibir a resposta? Non sabes. Depende da distancia. No, falo en días, en plan de, sabes, desde que correspondencia chega hasta que ven de volta para ter unha resposta. Tírame un dado de 10. Ou mellor, tírame 2 dados de 4 e sumaslle 3. Fuck.
é máis gracioso. Beiba, o que está planeando é este, tío. Non Ou está ben. adiantado 3 pasos, rapaces. Barra R. Eu, socorro. Dime conta. Moito. Vale, perfecto. Moi ben, que máis? Vasme dicir a mí en segredo que é o que pos na carta? En verdade era un pretexto para ter os feitizos de protección de combate, que a miña personaxe non se especializa en combate, entonces como que recurre ao colexio, á escola para Ajá. que lle suxeran ou que lle boten unha man para sabes, consulten e así pode ela xa ter un coñecemento sen... Vale, é dicir, faiche É falta a para xustificación. o antes axiña? Pregúntoche. Se mañán vai haber jarana, sí. Bien, vamos a dicirlo que ti coñeces que cando o correo ten que ser urxente vais alado dunha maneira especial, vale? E demais a Academia Máxica pois xa funciona, ten outros mecanismos para enviar e vale. recibir correo. Vamos Vale, a vale. reducir eso drásticamente. E vai haber un pero que non che vou dicir. Vamos Vale. a decir que mañá tes xusta a resposta que che dá o que queres. Vale, perfecto. Vai ser outro dado. Yo No, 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 no. Non vai ser outro dado. Vou a ser eu por detrás, que maquile. Uf. A ver cantos furros che traen o mensaxe de volta, José Dios. Vale. Nada, pois eso, que a carta escrita é enviada, pois... Que é o que faz? Poñeríame a preparar o que vendría sendo a cavilar sobre como se podría abordar esa situación e a mentalizarme mentre estou sentada contra o respaldo da cama. Vale. Vale. Pois, compañeiros, pregúntolle. Van a dar a alarma para que podades ir comer. A alarma sona perigoso, pero realmente escoitades unha pequena campana. Os tres, pim, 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 pim. E de repente da cociña, uns cuantos camareiros empezan a servir pratos. Pratos grandes, completos, moi cheos de comida. Ese é o sonido que entendedes que é por comer. Bueno, sabe, aquí si me diste, mira, pois se recoñeces o sonido para ir a comer, pois vos para abaixo e comes. É o que quero dicir, vale? Por lo tanto, estaríades, asumo, todos abaixo, preparados para comer, e todos teríades un prato. Todos, incluído Roswell, ni que non lle faga falla, vale? Temos a nosa propia mesa, non? Estamos apartados. Non estades afastados, ningún. Estades todos Afastados. Vos los tres ides en un lot. Afastados, en plan, apartados do resto de mesas. No, é dicir, a menos que especifiquedes e vos digades, vámonos a poñer aquí, sabes? Porque primeiro é a alarma chámavos e unha vez estades nos vosos asentos, todo o mundo está a empezar a servir. Como se fora un restaurante que atende a todo un grupo. Toda a sala, vamos a decir. Pois sería a primeira en chegar e escollería a mesa e iríame ao fondo á esquina. A ver. Ou facemos iniciativa e a ver quen chega. Eles están ali abaixo. Eu entendería que Claro. eles chegarían antes que ti. Claro. En plan, pero bueno, non sei se están... Bueno, claro, imagino que Roswell non... Nin Roswell, nin Thrall. Thrall estaba falando e bebendo con noso amigo e camarada Lancus. Polo tanto, Roswell, a pregunta vai primeiro para Roswell e a Thrall. Cando escoitades a hora de comer, elixides unha mesa e compartidela. Ou cada un vai polo seu rollo?
Hostia, que es un momento, Sabas. Hola. Se me murió el Discord. Sí, Sí. a vos los dous. Foi sorprendente. Escoitademe, que foi o último que me escoitardes? Eu falarme a min solo. Eu a ti o único que che escoitei foi que eles dous estaban abaixo. Vale, dixen máis Sí. cousas. Parece que o Discord petou a todos en general. Fantástico. Mm. Ben, o que había dito é que como eles dous están xa abaixo, van eles a actuar primeiro, vale? Tienen Vale. que escoitar esa campana, literalmente eles están ali. Polo Vale, tanto, vale. Sí. Rosval e Thrall, ides a comer xuntos na mesma mesa ou non? Ou cada un que se sabe? Petou outra vez? Por as conversacións anteriores, eu, polo que facía o mensaje é que lle darei igual trae. Ti non comes. Exactamente. Thrall se levanta de la barra, después termina de hablar con Angus, y se acerca a donde está Rosval, porque tiene intenciones de comerse su comida, ya que él no la va a comer. Bien, moi boa. Fantástico. Porque te aprobei. Perfecto, pois estades os dous aí e entón chegaría o Xalvis. Ves que os teus compañeiros casualmente colleron unha mesa que non está moi cerca de outra xente. Ou a xente, no momento en que viron que se puxeron eles ali, se afastaron un pouco. Podes creer a que queiras, mas non sabes cal é a correcta. Pero coincide co que ti querías. Distancia. Que casualidade. Hola. Nada, me siento. Pues los miraría la comida y empezaría a tímidamente ir cenando hasta que acabara el plato y luego pues ya comentaría la situación. Entonces, no sé si ahí pasa algo antes o ya directamente saco yo el tema ese. Parece que tus compañeros non están por a labor de decir nada máis. Mais que Thrall desgustando os dous pratos. En un momento Thrall deja de comer y cita: la muerte no se teme si la vida se ha ido sabiamente, y continúa comiendo. Y ya diría, mucho monje y muy sabio para decir tantas palabras, pero veo que prefieres la violencia antes que la sabiduría. Está duro, Está duro. Monje, que che acaban de dicir aquí? Que o teu camiño non é o máis adecuado? Quiero ¿Qué que, me te me diga- quiero que me digas en qué momento fui violento. Pues en todo momento. Agresivo en el bar, agresivo en el ayuntamiento, agresivo en todos lados, poniendo tus opiniones antes que la paz y la calma que decías antes. Ya veo que no te has encontrado nunca con uno de mi tribu, ni de mi raza. Pero supuestamente tú estás limpio por fuera y por dentro. Sí. Pero veo que la calma se te escapa bastante. En la vagini se escucharía. Técnicamente es una especie, no raza. Actually. Ya me cae. Thrall se mira, mira el plato y dice: Lancus, otro barril de cerveza. Bien. Veo De que feito- tienes. De feito, veo que permítame. tiene- Unha mecánica interesante. Cantos galóns de cerveza bebiches? Uno. Con este sería el segundo. Vale, vamos a decir que ¿Galón son los barriles o barril? pequeños. Bien. Ah, Son vale. los barriles pequeños. Perdona, Ah, vale. Rosval, continúa. Veo que aparte de ser violento, se te da bien beber. ¿Qué pasa? ¿No te enseñaron a ser modesto?
Bueno, ya veo que contigo no funciona el intento de ser amigable. ¿Verdad? Trozo de jalata. Duras palabras de un colmillitos verde. Déjense pegar, tío. La taberna donde hay tantos guardas que me voy a cojonar al fondo de pasar la cárcel de buenísimo. Tral, acabas de insultar. Eh, Eso es muy racista, Le dice Thrall. Lo mira y dice: la paz viene de dentro. No la busques afuera. Y yo le digo, tú no tienes paz ni dentro ni fuera. Solo vas por lo que te interesa. Basta ya. Tenemos asuntos más importantes y aunque no comparta vuestras cursos o de acción o... Verdad, falta una palabra. Formas. Formas, no. Comportamiento. Necesitaré de vuestra colaboración para esta ardua tarea. Le he estado dando vueltas a la misión, dice mientras se está enredando los dedos el uno con el otro. Y... Thrall dice: la paz también requiere violencia. Y yo digo, cállate, déjala hablar. No pienso dejar hablar a ese slime rosado. Por Se Dios, dime que llegas a este equipo, me botó el por. se sube las gafas con un dedo. Bueno, ese comentario no me ofende. Me han llamado cosas peores. Y lo que quería decir es que si no cuento con vuestra ayuda, no me veo capaz de afrontar, de hacerlo por mí sola. Entonces, quería proponeros una tregua, una colaboración para, aunque solo sea en esta circunstancia. ¿Qué os parece? Y se encoge. Aceptaré por ahora. Gracias. Y bueno, no tienes por qué ayudarme si no quieres. Me encontraré la forma, no. Lo último que quiero es importunarte. Señor. Creo que era... No sé si llegó a escuchar su nombre. Thrall, el personaje, sí. Sí, porque vos se presentou todo o mundo Ah, cierto, na primeira, certo. e no consello tamén. Thrall, verdad? Sí. Pues... entonces... ¿me ayudarás? Tengo un plan que igual podría funcionar. No entiendo tu pregunta. Si antes, cuando salimos del consejo, creo que era el consejo, ¿no? Entonces, donde estaba Lunker, y esto, sí. Cuando salimos del municipio, intenté tener tregua con él, con Roswell, y él no quiso. Y ahora que ha cambiado. Que me propuxo ela, que é o que me axudou a chegar a este lugar e me dou información deste lugar. Sí, y de hecho aún hay bastantes cosas que tengo que contarte respecto al continente y la actual situación geopolítica. Está siendo un poco
Pero bueno, eso te lo diré en otro momento. Ahora creo que el tiempo apremia. Mira, Atral. Entonces, sí, dice tímidamente. ¿Lo último que digo? Entonces, sí, preguntando y de forma tímida. Hai tregua, Fral. Tregua para cooperar entre los tres. Habrá tregua si te comes todo el plato de comida. ¡Qué cabrón! Pero te cedo lo que no sea capaz de comer, si te parece bien. No, la verdad es que han sido muy generosos con la comida. No estoy hecha a comer tanto. Si no eres capaz de comer más allá de tus límites, no serás capaz de luchar cuando te excedas los límites. Pero un estómago lleno también es problemático. No te deja pelear bien, ¿no? No creo que de aquí a mañana tengas que pelear. Mm. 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 Vale. Y empezaría a comer lo que pudiera. No sé si daría con todo, bebida o lo que hiciera falta para bajar la comida. Pregunto, che, facémolo gracioso ou simplemente roleas? ¿Qué sugieres? Tirada de constitución. Unha tirada sinxela. Es que superas Vale. un 12. Pero se non a superas ou se non a superas, vaiche doer e se a fallas por máis de 5, vomitas. Vale. Parece ben? Vale. Sí. Dios, me encantan estas tiradas. Ben, pois vas comendo, como bonamente podes, valo baixando con este... Por certo, que cerveza estás tomando? Estás tomando aquí e trouxeron a Ceral? ¿Qué hay na mesa de beber? Básicamente puxéronvos pintas, vale? Para vos, Ujú. para tanto ti como Roswell puxéronvos unha pinta de tanto hidromel como unha cerveza de trigo moi suave. Pero a Ceral puxéronlle un barreño pequeno, vale? Un barril en miniatura, vale? De unha reserva moi selecta de grog que se trae de vaite ti saber que país é este. Wow, Dragna. ¿Soy capaz de reconocer o barril o Inventas blasó? tú, tío. Inventas tú, tío. É dun sitio oriental. Como, o este Reino do Norte donde están... ¿Cómo es? Necesito mapa. Teño mapa, ¿no? Si in-game. Un sitio deses. Sabes, a ti sonache. É o importante, que a ti sonache. E podes deducir que a bebida é cuidadosamente perigosa se empezas a inxerir. Ah, vale, vale. É que o droga é moito, tío. Sí, búfete tirar despois a vos amigos Ceral. A ver se acaba jodido. Que isto é como o zumo. Pega moi duro despois. Resaca, ao día siguiente. No. Bueno, sí. Que fue a tirada entonces, ¿no? Sí. Sí. Por a comida ti estás engullindo máis por riba das túas capacidades. Buah. Vale, habíamos dito que a dificultad era 12, verdad? Sí. He tenido justamente el 7. Sí, 7 máis 5 son 12. Sí. Dixen igual ou que fora unha diferencia de máis de 5? Ou dixen Sí. máis de 5? Se falla es más de 5. Que cabrón con suerte, porque vou non permitir ahora mesmo porque me confundín falando. Pero as tiradas é cando chegas a... O sea, cando fallas por 5 ou máis. Neste caso... No, dixen solo máis. en verdad dijiste lo ven, estaba intentando escaquearme. Sí, de verdad. Sí. Tiña unha grabación aí. man. Dixen máis de 5 solo, non? Sóname. Se fallas por... en plan, se saca 5 de diferencia, básicamente, era... Sí, correcto. De 5 ou máis. Vale. Pois entón queres comitar? Porque se vas a comitar...
Deixémolo en que xa me empezo a topar mal. Vale, perfecto. A comida non entra máis. Pero para a seguinte, como comento ahora mismo, isto deixo firme. Se hai un fallo de 5 ou máis, problemas. Polo tanto, é como que ves que che queda aínda 3 ou 4 bocaos e pensas mi madrilla, é terrible, pero como pode comer isto esta xente? Joder, ti ves os gardas que hai por os lados, os ananos, os teus compañeros, de feito, Tras está comendo o doble que lle tocaría a outra xente, ti non podes con isto. Mi mal, Jesús. Empeza a doer moito a barriga. Moi bo, pero as cousas boas cando se exceden xa empezan a ser intragables, que é o teu caso. Vedes bolos dous, non me falta que tiredes que a vosa compañeira está xa afectando no mal sentido. Ela foi quen se meteu. Non vamos a salir deste bar vivos. Me tenía que acabar la comida, ¿verdad? Imagino Mazral mirando en silencio. Sin... Sí, me vuelvo al plato. Sí, vuelvo a clavar la mirada en el plato. Tral le mira fijamente. Esperando que acabe todo. Ay, Dios, toda tortura, joder. Toda tortura, Vale. Sales. Vas a chorar. No, porque o que vou facer é engañar a Tral. Vale, non sei como. Dime aí. Vamos a hacer unha tirada enfrentada fijo, pero dime aí. No, non vai ser. Se o teño ben estudiado, non vai ser. Ajá. Vai ser ilusión menor. Para facer a ilusión menor podese lanzar sen vocalizar nada, solamente con somático. Entonces vai pasar desapercibido. Vou facer os gestos por debaixo da mesa, vou crear unha distracción e facer que cando volva... Por que me escoito repetido? A ver, di algo. Cando volva a mirar... creo que xa sei por qué. É o clownfish, te lo activo. Sí, xusto. E cando se volva a mirar, o plato o teña vacío xa. Vale, como vas a facer a distracción? Porque aquí o importante é que captes a atención de Thrall. Thrall, é un poquinho máis probable que fagamos con tirada, vale? Para que sexa un pouco máis chistoso. Polo tanto, eu creo que sería a tirada enfrentada... Bueno, tirada enfrentada. José vai poñer unha dificultad a través da súa tirada e ti te la vas a ter que superar pois con unha habilidade. Josebi, vouche dar dúas opcións, ou interpretación ou engaño. Para que non se me lea na cara. Calquera das dúas, como queres interpretalo. Podo tirar unha tirada de percepción para ver as intencións dela. Podes ver o que sucede, non? É dicir, podes facer como Thrall no sentido de... Sí, podes tirar perspicacia. Se é averiguar intencións, é sempre perspicacia. Vale, iso chego adiantando. Bueno, a mí que me dixestes... que tirase o que era... Performance ou Deception. Decepción ou performance. Lo mismo, uno que outro. Extraña que non sexa... O único sería o xogo de manos. Pois se queres moverte rápido coas mans. Doulle esas tres. Porque unha é engaño, outra é interpretar para que se dé a entender, sabes? Unha maneira de engañar. No, porque como estou usando un feitizo, a intención era deixar o plato vacío. Claro. Cunha ilusión. Entonces, entonces é engaño ou interpretación. É unha ilusión. Correcto. Sí. Sería engaño ou interpretación, performance. Ajá. Vale. Neste caso sería máis engaño. Calquera das dúas vai ser igual. Neno, non
che creo, Non Dios. che creo, Vale, Sabas, aquí a única posibilidade é que os dous aquí son un. E se sabes os dous as cousas máis torpes que vi nunca na miña vida. Porque se te saca un e ti sacas un vai dar a situación onde os dous fallades estrepitosamente. Pero claro, se os dous fallades estrepitosamente, sale ben a él. Vale. O que pasa é que os demais van a ver o espectáculo. Vale, todos os demais que estén na sala. Polo tanto, Sabas, ti tamén, tírame aí, por favor. Creo que era... Inside. Inside. Bueno, José. A ver. A ver. Eso solamente a tirada realiza se sospeitas. Ten Bueno, sospeitas. vale, se ahora Thrall me quiere decir, nah, no sospecho de nada. Pero ti realmente como, o sea, está lo distrayendo para que no mire, porque está mirando fijamente a ti ao prato. Sabes o que quero decir? Non sei como pasa a ilusión e de repente desaparece. Sabes o que digo? Non é como para Sí. comes, é como que de repente o prato desaparece a comida. Polo tanto, a ver, non consigues distraer a teu compañeiro Thrall. Bueno, Thrall. eso, a ver, realmente, Ajá. se hai performance, sería coller o plato, levar a boca e cando volvo a deixalo xa está vacío. Thrall. Aquí hubo algo raro, Daste totalmente con... Me doy cuenta de que algo está haciendo y quiero usar una tirada de recepción. Vale, pues, No. sí. Sí, veña. O sea, xa tirastes a superastes. Estás facéndoche trampa, sábelo? Sí, ademais foi moi malo. Claro. Non fai falta que tires, sabes, percepción para saber que fixo trampas. No, que capaz iba xa se dá Porque conta de que... co insight, co de tentar averiguar intenciones, xa sabes o que acaba de pasar. E igualmente, tiro un 1. Ah, ten algo así que lle permite xa de... No, pura tirada que sacou. Y, joder, sabes, sacaches un 1, meu fillo. A ver. É dicir, nas dúas tiradas que acaba de sacar, sexa o que sexa, e non sexa un 1, xa che gana. É dicir, é que ademais sabe o que intentas facer e veo, sabes? É que son as dúas cousas. É que imagino collendo o plato, tirando así pola espalda. O plato encima da mesa. No, é que non ten que tiralo, porque está facendo que a comida que estaba en riba do plato se ocultara co ilusión menor. O que pasa é que é tan super descarado que é como nos edits estes de mierda donde de repente a comida fai un fundido a estrella, sabes? Que está... Entonces me doy cuenta, ¿no? Del engaño. Home, Sí. a ver. Bueno. Déjame iniciar a mí. Bueno, entonces ya, ¿no? He visto que has intentado engañarme usando uno de tus truquitos. Ay, Dios. Lancus, dale otro plato. Lancus, ¡más cartos por mis bolsillos! Te juro que no puedo más. ¿Cómo encuentro un solo bocado? Ay, Dios, este momento, mamá, non podo comer máis, por favor. Joder. Mamá, he vomitado. Espera, ¿y si hacemos otra cosa? Veo que tienes buen saque. ¿Qué tal si una competición a ver quién bebe más? Hostia. Si te gano, nos ayudas. Pero por favor, más comida no. Creo que estás borracha. Bien. Ahora le contesta, ¿por qué debería apostar eso contigo si me has engañado ya? ¿Qué hace pensar que no me vas a engañar otra vez? E intentar engañarme otra vez. No sé, bueno, te dejaré en todo momento mis manos a la vista. No podré realizarte un truco sucio ni nada. Ves que Lancus está aí tosendo a modo de interrumpir para entrar na conversación. No he podido evitar escucharles.
Aquí tenemos un pequeño jueguecillo que suelo promocionar bastante bien, que es jugar con los dados. Si quieren, hagan una ronda sin apostar más de lo que desean pactar entre uno y otro. Simplemente saber quién saca el dado más grande. Y ya está. No hay trucos, los dados los pongo yo. Por cierto, aquí está el plato. Blanca. No puedo ver trampas si yo pongo las formas. Mira la comida con cara de preocupación, pero palpable. Además ves o vaho que emite porque a comida está quente. O sea, ole moi ben, pero ti que non che colle nada na oreja, nada. No. Están che dando retortijóns, nen. Estou no recendendo e xa me está dando náuseas. Sí, sí, en plan, oh. ¿Qué me dices, Travis? No hay trampas si lo hago yo. ¡Oh, oh, oh, oh! ¿Qué estaba bebiendo Josebi? O sea, Auxilio. La cosa más bonita que había, una cervecita de trigo. Sí, correcto. Moi pouca graduación. Comparado co teu. Tamén tens que ter en conta unha cousa, Zral. Ti aquí empezarías con desvantaxe. Por qué? Xa levas bebido dous barriles bueno. pequenos de grog, Cuidado. Eu que a miña Ya, constitución. Quero dicir, tamén estás vendo a unha Tiflin caniga de pouco todo que che vai dicir vamos a beber. Sí, pero que che digo, Zral, é dicir, el pode parecer, o sea, ela pode parecer que ten moi pouca constitución, pero ti empezas con handicap, vale? Polo tanto, aquí tens que decidir. Lancus está vos ofrecendo tirar os dados, a ver quen tira máis, porque os dados ponos el, non se poden trampear de ninguna maneira, a menos que sexa psíquico. Aquí non parece que hai ningún psíquico. Ou dous, ir a vosa competición e ter que limpar, que invitamos a facer a outra cousa por o que sexa, non? Porque o feito de beber hasta ter que vomitar no chan non é algo que lle agrade especialmente a él, aínda que pajedes e gane moitos cartos gracias a vosa estancia. ¡Ah! Me acabo de acordar. Tranquila, Osaris, tranquila. Tú querías hablar con Belloes, ¿verdad? Creo que Sí. puedo ayudar con eso. Lancus Sí. é un pouco extrañado. Sé de un método que te permitiría establecer una conversación con él. Rosval, Sí. estás vendo que Lancus pon unha cara bastante extraña cando falan de falar cos mortos. No, eu quedei en shock polo espectáculo que daron na mesa. Sí, bueno, de aquí para adiante. Perdón, Josebi, continúa con Oxalis. Entonces, si te parece bien, podemos hacer favor, por favor. Ya no sé qué más hacer. Comer el plato de comida. Mi recompensa por la misión que tenemos ya me solucionará ese problema. Por ahora, vamos a jugar el juego de Lancus. Vale. Bien, me alegro de que se lleven el problema de una manera más civilizada, que no sea vomitando por mi suelo. Perfecto. Entonces, yo tengo unos dados preparados de muy buena calidad. Y es simple. El que saque la mejor tirada en una ronda, no hay nada más. Gana. Se acabó. Agitar los dados, soltarlos. Número más grande, gana. Ya está, ¿se entiende? Entonces, como personas civilizadas, ¿qué es lo que pactan? Si gana Oxalis, Thrall le deberá el favor. Y si gana Thrall, 5 platos más grandes. No. No. Bueno, Si gano. Si yo gano.
Eh, Te contaré lo que si yo, no, quieres si saber. yo gano, quiero que hagas todo lo que te digan en batalla. Hostias. No, Ah, ya. no puedo hacer eso. Sin registrar. No, lo siento, no, te he visto actuar, no te voy a obedecer. No sé cómo actúas y no quiero volver a tener que pasar por lo mismo. Oh. Pero te diré la forma que te permitirá hablar con quien quieras hablar. Te facilitará mucho las cosas, mucho más que tener que esperar a que un clérigo, bueno, créeme, eso, forma que te han prometido, no es factible. Lo que yo te ofrezco es mucho más viable. Si yo pierdo, te lo diré todo y serás mucho más, estarás mucho más cerca de tu objetivo. ¿Te parece? Metiéndome en la conversación, dirigiéndome a Oxali. Tus métodos pacifistas son buenos para el corazón, pero nos podrían condenar a todos en la misión. Si dejamos vivos a gente atrás, nos pueden cerrar el paso después. No creo que sea una buena opción tus métodos al final. Bueno, yo confío en que se puede llevar a cabo este acometido sin tener que causar fallecimientos. Aún así, si se diera el caso de extrema necesidad, yo abogo por, claro, defender tu vida, ¿no? Pero no matar por matar. Eso me parece vandálico y deleznable. ¿Quieres decir que por salvar a los demás pondrás a nosotros dos en peligro? No. No regar, no cal. ¿Cómo? ¿Qué ha dicho? Que no lo entendí. He gritado Norco, coño. Ah, orco. Ah, vale. Que dixeches? No tengo conocimiento de esa Que lengua. dixeches en orco? No regar, no cal. Que se quería significar? É o que quero preguntar. Yo qué No, sé no si tengo. lo dice tal. Sí, yo tampoco tengo forma de saberlo. Puta madre. Pero ¿en qué momento sugerí yo eso? No, vuestras vidas no valen menos que las suyas. Todas sois irreemplazables. Y bueno, se para a mirar a Rosval. La verdad es que todavía hay muchas cosas de ti que quiero saber. No me gustaría perderte. Uy, qué romántico. No lo decía con esas intenciones. Se vuelve a apartar, a encoger en plan cohibida. Pero creo que confío en que el curso de acción que yo propongo es lo que nos permitirá salvar a todos y bueno, cómo terminar con la actividad ilícita que allí transcurra. Os lo puedo dejar a vuestra elección. Sí, supongo que eso podría concederlo, siempre y cuando los civiles estén bien. Ahí ya no me inmiscuiré. Ralsel le pregunta a Oxalis, lo mira fijamente y le pregunta: si unos cuantos ciudadanos estuvieran
envenenados por una plaga que es imposible de... ¿Cómo se dice? De curar, Sí. ¿los matarías o los dejarías? Se convertirían en malas bestias. Yo, bueno, no entiendo muy bien la pregunta filosófica, pero como estudiosa, mi acometido, yo lo que haría sería encontrar una solución hasta el último momento. No abogaría por darles fin de forma prematura. Creo que Tienes 2 minutos para que ellos vuelvan a curarse, cosa que acabo de decir antes que no tiene remedio. en 2 minutos, no, usaría todo lo que estuviera a mi alcance para salvarlos, no. Y si se... ¿Qué dijiste que pasaría si no...? Se convertirían en bestias y te atacarían. Ah, ah, me Pero permite... ves en sus caras cómo se transforman, pero ves en sus caras la tristeza y la agonía de estar transformándose. Es una pregunta bastante seria. ¿Me puedes permitir reflexionar sobre ello? Tras suspira y dice: está bien. De mientras, déjame conversar con Roswell. Sí, claro. Me iré a la barra mientras. Y me levantaría y pues sí, me acercaría a la barra. De hecho, no, listo, eso solo. Bien, pois... Escucharía... Yo escucharía lo mismo. Y lo pilló el puto Quique. Hai que purgar toda a cidade, José, ¿es o que No. tens que decir? Eso foi moi cabrón. No, obviamente non polo personaje, non, pero o cabrón xiva coas referencias do Warcraft. Sí. Sí, completamente. Hai que purgar toda a cidade. Bien. Estades Rosval e Ezral aí. Oxalis, ti estás o suficientemente alonxada como para que teñas que superar unha tirada de percepción de máis dun 15. Vale, polo tanto, fasme tirada e que eles falen entre eles mentres. Que é o que vos No, decides? no, porque non vou intentar. Xa intentei Vale. piñas unha vez, non saleu ben. Son suficientemente inteligente como para non facelo 2 veces. Pois que vos decides entón, compañeiros? Em, Solos. Yo como... De que hablar. ¿sabes? Espera, Roswell, ¿tienes algo pensado que podamos hacer al llegar allí al otro reino? Como reino? Xa me Hola, quero decir ¿cómo a se París llama? outra vez. o que digo é todo loco, eh? ¿Cómo se llama? O tabernero mansión. todavía sigue aí, para que os aclare. ¿Cómo? A Claro. vosa misión Eso, a la misión, pero ¿dónde estaba la misión? é unha Estaba no mansión mesmo pueblo. que está a 4 millas da cidade, da vila, non? 4 millas. 4 millas A son ese sitio, uns a otra ciudad entonces. A otra ciudad. É unha mansión que está sola nun acantilado, literalmente. As aforas, vamos. Correcto, está é A como las un afueras. man rico dixo, vou facer aquí unha casa, estando solo. Xa está. Sí, es que antes me hice un lío con lo de los barcos y eso. Dije, bueno, De eso trato do Eu escoito eso mentre estou ahora mesmo aquí abaixo do conto da tortuga. Tira percepción, amigo. Xa te dixen antes. 15, Bueno. me superaron. Pero non, Cona, pero non a súa, senón, bueno, de forma casual por aí entre os que están na barra. Sí, pero aí xa vou contigo despois. Vale. Continúo, Melis. Rosval, ¿tienes algún plan como para ir a Me voy. la mansión? ¿De qué forma podríamos empezar a
a explorar esa mansión. Lo primero que se me ocurre es mandarte al frente como carne de cañón, pero lo dejaré pasar eso. Bueno, no es mala idea, teniendo en cuenta que no tienes armas. O sea, no tienes tu arma que necesitas. Y la pequeñaja rosada no va a ser de mucha ayuda por ahora. No me queda otra que ser carne de cañón, como tú dices. Pero bueno, como parece ser que eres bueno cuerpo a cuerpo y por ahora solo tengo 2 miserables dagas, iré contigo al frente mientras nos apoya Octal. Si te parece bien, vamos a dejar que hay una tregua por aquí entre tú y yo y lo resolveremos más tarde. Me parece muy bien. Ahora se le acerca un poco más Tral a Roswell y le pregunta, ¿crees que esta chica tenga hechizos curativos? Nos vendría muy bien. Yo tengo uno, pero no creo que sea suficiente para todos. Pues Habría ya que está, preguntarle. pues ya está decidido. Ben, Ya le informaremos en su momento a Oxalis. Y vas a... Yo mientras tanto A- rebuscando a en el ver, manual a ver, hechizos curativos del mago. no, non hai. ¿Cómo? Non hai. Yo sé. Como decías, Ropan. y vas a hacerle caso, vas a hacer una tregua con todos para no haber problemas en las batallas. Haré una tregua, solo quería que viera un golpe de realidad nada más. Qué pena. Me gustaría ver el juego, aunque fueras a hacer la tregua igualmente. No te preocupes, que verás fuego en acción cuando estemos luchando contra gente o personas. Cosa que espero que también la chica parezca en combate. Y no nos deje Gástale tirados. Gástale una broma, a ver cómo es. Juega al juego de los dados que decía el tabernero. Si pierde, no sé, métete con ella. A ver si así aprende un poco más. Será una buena idea. Es una buena idea. Oxalis, Ujú. ti, mentras estabas cerca da barra, afastado dos teus compañeiros, podes darte conta de que hai un vello moi falador, que está encandilando uns gardas. Sí, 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 sí. Outro día, como vos dixen, vindo para Salmars, porque son un comerciante que mercancía con moitas cousas moi valiosas. Pasín por allí. Sí, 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 por esa mansión. Sí. Arre, ben, que boterreo para ir. Ojalá tuviera un permiso que me dera a mí esos terreos para poder construir algo mellor que esa mansión e facer unha tienda de paso. Pero non, eu entrín ali porque tiña esa... E dai un golpe no ombro a un dos guardias. Tiña esa curiosidade, xa sabes, non? Entón entrín, ainda que ti vía a casa por fora. Mi má estaba todo cheo de silvas, de toxos, estaba todo feito unha merda. Pero que... Entras. E para entrar é unha merda, porque... Está... Eu non sei como quen podía haber construído aí, porque non hai un paso, non... Ti vas un pouco polo camiño e caeste para o barranco. Eso non ten xeito ningún. Pero é igual. Eu entrín pola porta. E o frío que había. Mi má, iso xa tiraba mal, Pero o frío que había. Igualmente tuve que entrar. Porque as casas abandonadas e baleiras hai de cartos. E hai que comprobar que a madeira este boa. Entón entrín. Seguí andando todo recto. Entón, cando baixei unhas escaleiras, escoitei danzar a 27 esqueletos
que me fixeron acto de presencia cando cheguín ao sol. 27 esqueletos, cada un con 4 brazos, 7 espadas cada un. E cando vin os esqueletos, eles me miraron para min. Escoitín a voz máis terrible do mundo dicir que liscara, que me iban a comer. E as manos do Chan saíron, non sei de onde, non sei de quen, pero saíron as manos do Chan. E agarraronme dos peíños. Ai non, non, ese non era o meu día, non era o meu último día. Corrín por esas escaleiras. Creo que tombín a polo menos 10 esqueletos, correndo. Uf, como me salvín dese. Pero, oíde, tende cuidado, ganas. Cando vaiades por aí vos toque a quenda, porque, es moi terrible. Bueno, ahora dádeme un pouco de beber que teño a gorxa algo seca, que aquí non podo contar como detallados os esqueletos matín. Coitas eso? Que faz? Pois teño que admitir que gustoume moito a interpretación. Unha información moi valiosa, pero non creo que xa me poida dar máis sacar máis información de aí, sabes? Entonces tampouco son moi boas socialmente nas habilidades sociales, entonces presto atención, escoito, calo, cando termina o que sexa, vou ollando para a mesa a ver se eles xa terminaron o seu. De feito, daste conta unha cousa, de que o vello, cando botan dali, porque o botan, porque non lle van a dar máis de beber, por contar outra vez a historia, vai pasar á mesa onde están os teus compañeiros. Vais acercar a eles. Rapaces, compañeiros, amigos. Son Irwin, comerciante ambulante de por aquí. Bueno, de por aquí non, porque senón sería ambulante. Pero non sei se teredes, porque vexo que comedes moi ben, tedes aí boa bebida. Non sei se lle daredes este vello algo para beber, para calmar a gorxa. Vos pagarei cunha historiña. Unha historia dunha mansión que fun por alá outro día. E salín dali con vida, carallo. Pregunta vos a vos, Rosval. Le doy mi parte de la bebida por la información. Ben, vais a contar a mesma movida que escoitou antes Oxalis, pero aquí hai unha diferencia. A diferencia é bastante clara, vos non o sabedes porque non o escoitaches, estabas falando entre vos. E vai dicir que, polo menos, a medida que, a diferencia coa anterior historia, é a cantidad de criaturas, non? De feito, agora diríades de que en vez de que tiñan 4 brazos, pois tiñan 5. En vez de que había 27 esqueletos, había 43. E que el, na súa heroicidade, dixo, pois eu vou seguir. E empezou a cargarse, pero cada vez que morría un, levantábase outro, os brazos reconstituíanse, entón dixo, teñome que ir, ou hei de morrer. E foise. Contavos esa narrativa fantástica que, bueno, non fai falta que tiredes moita tirada. Parece que este vello, con tal de coller algo de bebida, adorna a historia máis do que debería. Eso védelo dende lonxe. A menos que me digades, eu creolle a este man. Se me decides, eu creolle a este man e vou con ele hasta o inferno, vamos con ele hasta o inferno. E facemoslle caso en todo o que di. Pero vese moi ao lonxe de que este man estás inventando cousas. Oxalis, vouche dar a oportunidade de facer algo. Escoitas como lle está... Bueno, escoitas. Dache sensación polos berridos que pega, que está contando outra vez a historia, pero sí. contando máis movidas. Polo tanto, podes acercar dos teus compañeiros e os compañeiros, que fan? Irwin... Osval, creo que hay que echar a este individuo de aquí. Si no va a incomodar a Oxalis. Más de la cuenta. Pero xa me eches unha cerveza. Eu estaba aquí contando a historia. Sí. Me parece bien echarlo. Bueno, carallo, sei que os arcos teñen mal xenio, pero vostede parece que vai cunha armadura con cartos, joder. Nah, xa me vou eu.
Non Eu veo pregunten que por ti Irwin, acertaste non pegado para pregunten. beber. Nada, xa perderon a oportunidade. E vedes que agora diríxese ao Oxalis a facer contar yo mismo a milonga. Joder. A puta Ai, madre. rapaz, dime algo abaixo, non sei se queres coitar algunha historia. Por calmar e saciar. Agora xa este vello. Bueno, poñer a dormir. Vas a castear un feitizo contra alguén? É inofensivo. Esto me sintiendo moi... vai ser como algo simplemente benévolo para que durma. Dai. Xa declarastes. Sí. Estou aquí no Que navegador. sorte ten o fillo de puta. No, primeiro que lance ele, depois diremos se está en sorte ou non, que sacou un ente. É un commoner, o sea, lanzo o feitizo e tiro un dado de 20. En que se traduce que teño que facer? E ti realmente o feitizo é unha salvación de sabedoría, vale? O meu personaxe ten que intentar superalo ou fallalo. Lógicamente, o man non é parvo. Se ve que lle estás casteando un feitizo e o supera, vai che dar unha trompada, vale? O sea, telo que ter moi claro. Ti estás botando un feitizo para causarlle algún efecto. A xente non ten por que recoñer os feitizos, no sentido de que non sabe que é o que estás casteando, pero sí que recoñece a maxia, vale? Por lo tanto, pode interpretarse como que estás facendo algo benigno ou non. O man é un commoner, é dicir, é un mendrugo que anda por aquí. Lanzas o feitizo, voucho consumir do... Porque non... Entendo que tiñas espacios de feitizo para usar, non? Sí, Só non me que tiñas porque sí, solo sei o proyectil Perfecto, mágico. non fai falta que o tires. Vou no consumir eu e vou facer a tirada. Por lo tanto, Claro. é un dado de 20. E se mal non me confundo, non pode superar ou chegar a un 14. Vale, compañeiros, e todos os que están na mesa, vedes que Oxalis, se mal non recordo, creo que fai un xesto, fala, di unhas voces... O que ti queiras narralo, José. É dicir, o teu personaxe son os teus feitizos. Neste caso, este feitizo, como usei a última vez, o que fai é un cántico, é unha canción, está cantando mentres vai como movendo as mans como se fose un acompañamento da música, e ese efecto ocasiona que somnolencia na persona na que o lanza. Entonces, según está cantando, non nun tono demasiado alto, nun tono normal, ela ten unha voz así, tamén baixiña, non sen demasiado folgorio, sen demasiada partícula, non? Sen rechamante nin nada. O que estaba o vello que estaba contando a historia apóyase na barra co codo e ves que xa queda aí dormindo quinto sono. Eu levantaríame e iríame sentar outra vez á mesa. Vale, perfecto. Efectivamente, daste conta de que ningún dos gardas, ao mellor Lancus dase conta de que botaches de dormir e dixe, fixeches ben, rapaz. O sea, este man moito fala demais, pero pouco pagou, Este non é como a vos, o sea que entre ti e eu non diximos nada. Este man quedou a dormir polas cervezas que levas. E anótale su deuda a mi cuenta, por favor. Así, tranquila. Este xa pagou o dormir, pero de beber non bebeu nada. Foi collendo aos demais. Non te preocupes, muller. Este xa deu a súa tabarra. Vai pa descansar ou vai pa ali cos teus compañeros. Deste xa me encargo eu. Ves que o agarra cos 3 dedos que ten na man do cuelliño, da parte de atrás da roupa, e empeza a leválo para as escaleras para arriba, para o cuarto correspondente. Vale, pues sí, volvo a onda eles. ¿Habéis terminado? ¿Puedo...? ¿No? Compañeiros. Sí. Perdón. Sí. Venga, Oxalis. Tenemos que jugar el juego del Angus. Hay que apostar.
Decides apostar en voz alta, a palabra favorita. Ben, cando decides apostar, como que dos gardas aparecen dun lado, aparecen aí. Están relaxados, notase na súa expresión corporal que están aquí para descansar e van xunto a vos justamente para iso. Non podemos evitar escoitar que falaba desde apostar e xogo de dados. Propoñía uns cuantos compañeiros se queredes vir a unha mesa e empezamos a facer unhas apostas. Vamos xogar aos dados tolos de Lancus. Non sei se vos aplicaron, pero basicamente todos poñemos uns cartos e que saque máis no dado levas unha parte do bote. Así hasta 3 rondas. E vais aumentando a aposta. Explico as reglas se vos metedes, senón que vos den polo cu non me poño a explicar. Me miro para ele, esperando na súa... Vos adiantar aquí unhas cousiñas. Con este minixogo gañades pasta se vos tedes sorte. Porque este é un xogo que consiste en distintas rondas, vale? Na primeira ronda ponse X cantidad de cartos. Por exemplo, entre 10 persoas póñense 5 euros. Bien. Quen gane máis nesta ronda, quen saque unha maior tirada, lévase a metade do bote que se xuntou en total. Se somos 10 e se xuntou 50 euros, 25 levarías. O resto vais acumulando. Na seguinte ronda, a aposta duplícase. En vez de ser 5 euros cada un, son 10. Todo o mundo pon 10 e quedan 100 en total. Quen gane leva a metade, que son 50, e o outro 50 járdase cos 25 de antes, que darían 75. E na seguinte, hai que duplicar outra vez a aposta. Pásanse a 20 euros cada un, 200, quen gane esa ronda lévase a metade do bote, que son 100 euros. A gracia do bote que se vai apartando. Quen teña máis número, quen teña unha mellor suma das 3 tiradas que fixo nas 3 rondas, aínda que non as gañara, leva o bote restante. Entendes? Entendeu? Bien. Con este minixogo sacades pasta. Xa vos lo vou adiantando. Ahora ben, podedes rexeitar ou podedes aceptar. Como que irades. Eu apúntome. Yo tengo cierta curiosidad por ese juego. No es algo que se haya... que suele haber. Me interesa participar. Desde un punto de vista científico, claro. Por pura matemática. Sí. Sempre teñades los cartos, podedes vos unir. Non hai ningún problema. E ti... señálache a ti, Zeral. Ti vas te unir? Se murió. Non se che oisabas, non se... Hola. Ahora sí. Vale. Que dixeches? Acepto. Moi ben. Invítavos a unha mesa moito máis grande, vale? Aquí polo menos 7 persoas, máis, bueno, vos los 3, sodes 10. Mima, aquí despois facer pasta, ao mellor me veño moi arriba. Vedes que entre eles hai distintos gardas, e incluso hai un anano, un mineiro, non? Entón, o que vai a pasar de primeiras é que cada un vai empezar con esta aposta. Primeiro empezase con 5 euros, vale? Polo tanto, agora mesmo, estos 10, contando con vos, puxéchedes, a menos que non querades e vos retirades, puxéchedes cada un 5 euros. O que os vou pedir é que na vosa ficha vos saquedes 5 euros. Ides a En vosa la segunda ficha, pestaña. ides na pestaña da dereita a inventario e debaixo de onde vos aparece o peso, a forza, size, MD, multiplier, aparecen unhas moedas. E ides ter nun lado o ouro. Gold, vale. Correcto. ¿Cuánto nos quito? Sácalle 5. 5 moedas ao Vou que poner tedes 5. actualmente. Porque é a aposta inicial que facedes. Ok. Vale. Entón, como cada un puxo 5, somos 10, vamos a comentar como habíamos dito antes. Hai 50 euros na mesa. Que vai a pasar agora mesmo? Eu vou a facer 7 tiradas. Estos son os NPCs. Cando fagan Bien. esas 7 tiradas, vos tedes que superar a máis alta. Porque se as superades,
levadesvos a metade deste bote. Xa, 3 contra 7. Correcto. Polo tanto, vou tirar 7... Vamos a tirar 7 dados de 20. R, 7 de 20. Ben. Bueno, sei que hubo un... Houve un man, un dos gardas que vedes que está sorrindo dun lado para outro. Esta é a miña! Porque sacou un 17. Tirade vos. Quen quer ser o primeiro? Dado de 20, non? Sí, un dado de 20 a palo seco. Ah, que bien. O R, faltouche. Sí. A mí pois un 7. A ver. O R, dixo yo a Oxalis. A ver. Aquí eu fago desde o chat, que están aí os dados abaixo. Tamén é outra opción. Oh. Vale, lembrade. Lembrade, é moi importante. Quedado con estas tiradas porque se teñen que sumar ao final, por se seguides a seguinte ronda. A última ronda, perdón. Ahora ben, as apostas van a ir aumentando. Vos podedes retirarvos cando queirades. Se vos retirades, non podedes continuar na seguinte ronda. Nin podedes optar ao bote do final. Polo tanto, nesta ronda gana ese garda e se leva a metade do bote. Ahora mesmo acumulado hai 25 euros. E un dos gardas levou 25. Polo tanto, seguinte ronda. Na seguinte ronda, cada un de nós temos que poñer 10 euros. Metedevos. Vaya por Dios. Listo. Perfecto. É o postín. Listo. Aí va. Recordade sacarvos 10 euros da ficha. Listo. Sí. Vale, entón, ahora na mesa hai 100 euros. Os 25 están apartados para a ronda final. Bien. O mesmo de antes. Vou tirar 7 dados de 20. Hostia, hai un 18. Ben, e voume basar no orden para decidir a xente que tirou. O Salis... Esta non vai a ser a tú, Vale. Moi boa. É Feral. Bien. Ir poñendo 7 persoas foi un pouco culero pola miña parte. Vale, mirar un momento. Sí, vamos a sacar os dous personajes de aquí, que me tocan un pouco os collóns. Así creo que é un pouco máis xusto para todos. Dame un segundinho. Sacamos os dous últimos e vamos a decir que en total sodes 1, 2, 3, 4, 5. Vamos a manter o bote. Dous rajantes xa, non? Sí, efectivamente. Vedes que os dous últimos rajaron. Polo tanto, vamos a descartalos. Vamos a manter así o bote porque 7 personajes non vos está ayudando moito. Mala miña, vamos a decirlo. Vamos a ver. Non era, home, a probabilidade de ganar non era moi alta. Non era moi alta, correcto. O importante do final. Vale, Oxalis un 6. Non máis bons ni jures. Rosval, unha tirada moi boa. E Ceral, un 10. Vedes que deus un empate. Vale, vamos a descartar o 18 e o 7. Non vamos a ser parvos. Cando hai un empate nestes casos, poden pasar dúas cousas. Unha, as dúas persoas, vale, deciden pactar en levarse a metade da metade, ou tiran. Que pasa? Se tiran, quédanse sempre coa nova tirada. Sempre. Eso quere dicir que só están xogando eles dous, pero para a suma total do final vai aplicar a nova tirada. Polo tanto, estes dous din, vamos xogar, somos parvos. Ou pacto ou desempate. Correcto, é o desempate influe ao final. E tirei un... Saliu moi mal. Aos dous saliu moi mal, porque ambos tiñan un 16 e agora pasaron un 8 e un 10. Vale. Quen se leva o bote é o segundo. Bien. Como era a metade, levas de 50 euros. Vale, agora no bote total hai 75 euros. Duplican as apostas. 20 euros cada un. Como me encanta apostar. Sumadas vos os máis. Sí, aí xa está, restado. Perfecto. Entón, vamos a decir que hai 200 euros, ainda que os outros dous xogadores non estén. Me cago na puta. Vale, Salo de aquí en bancarrotas. vamos a flipar todos. E agora,
como se retiraron esos 5, vamos a decir que se raja un máis. Me perdí. Pois sí que salieron boas tiradas os mans, Mi madriña Xesús. Tirade. Oxe non a tu día, Oxalis, te perdiches todas e cada unha delas e a suma total non che dá, Sin embargo, Rosval, sí. A ver, Fral, a ver se sacas máis dun 17, te levas polo menos 100 euros. Vida ou morte, vida ou morte, vida ou morte. Non Tío. che creo, empatache de 3. Vale. Ahora pasa o seguinte. O Garda, Rosval e Fral sacaron os 3 o mesmo. Un 17. Entón, tedes a oportunidade de pactar entre os 3, que xa vos dixo que o Garda non está conforme o vai a tirar, ou, neste caso, tirar Pero- e quedarvos con nova tirada. O se los concordan en maioría, non? Sí. Mais é a última tirada, non é? 36. Claro. Pero escoitei por aí que a el gen lle gusta gamblear. Eu volvo a tirar. Vale. Yo estoy de acuerdo con Roswell. Pois tirade Sin outra miedo al vez un dado de éxito. 20. E o Garda tamén vai a tirar. O Garda saliu moi mal parado. ¡Hostias! ¡Oh! ¡Qué putada! Vale, Rosval. Vaste levar 100 euros porque gañaches, vale? Ahora mesmo súmate 100, vale? O bote total do final quedan 175 euros. Pero ahora mismo con esta ronda habela gañado, gañaches 100. É dicir, perdeches 35 e gañaches 65, non? Invertiches 35, gañaches 65. Moi ben. Os demais xa non poden dicir o mesmo. Agora que vamos a facer? Sumar as tiradas, vale? Obviamente, a xente que se retirou do xogo non gaña, vale? Terían que sacar dos 20 e non pasou eso en ningún momento. Polo tanto, o que ten máis oportunidade ahora mesmo é o primeiro Garda, porque tuvo moi boas tiradas, pero, joder, volveu a tirar. Quero que sumedes os números de todas as tiradas que fixéchedes. Por exemplo, Tral agora tirou un 6, quédase co 6, logo quédase co 10, e le quédase co 2. Desempates incluídos. Claro, os desempates anulan a anterior. Sabes o que quero dicir? Non é que o desempate non añadan máis. Por exemplo, agora Tral antes sacou un 17. Foi a desempate. Anulas o 17 e quedelle un 6. Que dis? Anda. Por eso era o tema de pactar. Porque ti podes pactar para quedar o número alto. Para que logo quedes co bote do final. Xa. Claro. Vaya. Polo tanto, Gambling. claro. E polo tanto, Tral un 6 máis o 10 de antes máis o 2 queda en total un 18. Non gana o bote final. Rosval ten un 19 41. nesta nova tirada, é dicir, subiu. Logo un 15 e na anterior sacou un 7. Ai, ai. 41. Canto? 41. 41. Vale, de momento é Oxalis, non che vou contar, eu sinto moito, pero hostias, que sacaches foron unha pedazo de mierda, vale? A ver, teño estudios, sei os números, sei que non Claro. estou ben e veixo a carteira e quedame 4 monedas. Correcto. De feito, vemos que o terceiro Garda, que era o que máis números tiña, porque no primeiro había sacado un 13. Logo sacou un 16, pero foi a desempate. O 16 cambiou nun 10, 13 e 10, 23, e na última había sacado un 4. Vale, Rosval. Eres tío que ten máis números, vale. Levaste 100 euros, os que gañaches antes, e os 175 do bote final. 175. Sí. En total gañaches 275 euros. Os teus compañeros Dios. perderon 35 e os gardas van sair bastante enfadados. De feito, vades escoitar como os dous que foron a desempatar se empezan a insultar. Eres un papahostias, por que non me aceptaches cando che dixen que pactáramos, joder, que lle ganábamos a este puto? No, cala a boca, hostia, ti tamén fuches polo teu, hostia, que se notaba que querías os cartos. Empezan aí, van sair todos enfurruñados. Rosval, como gañaches, o mineiro que se mantuvo pero tuvo unhas pésimas tiradas, vais a che acercar e... La verdad es que parece que jugasteis bastante bien. No sé si otra vez vais a estar por aquí, pero
Yo diría que dejarais la mesa de los guardias y vinierais a nuestra mesa. Joder, dijo un castelán e todo. E ves que o enano vaiche facer un xesto e dun bolsillo vaiche sacar unha xema. Sabes que eso suele significar que eles xogan cunhas apostas un pouco máis grandes. ¡Hostia! Bien. Con isto, as horas xa pasaron e dadesvos conta de que xa é noite. Moi entrada a noite. A xente empeza a sair do bar. Prácticamente quedades volos dos esta mesa, volos tres a mesa onde estábades. E realmente se temos que ser quisquillosos, xa é o día seguinte. Empezadesvos a cansar. Que No, vos no, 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 facedes? no. Eso quería preguntar. ¿Hay debuff por cansancio? Sí. Vale. Ti non o tes por puto melón. Pero non te recomendo non facelo. Eu tan pronto como termina a primeira partida, xa todo o mundo, xa os gardas vanse refunfuñados. Eu, ou Salis, tamén estaría refunfuñada, estaría os mofletes inflados, cala de indignación, diría... Sabía que apostar no era buena idea, nunca lo es. Y ya recogería sus cosas y se iría directamente a su habitación sin decir nada. Pois xa che dijo, Rosval é o que está montado ahora no dólar, porque vexo aí que ten 275 paus e fai moita risa, a verdade. Porque estou vendo os cartos que tedes vos dous, vos ahora mesmo estades pobres, é durísimo, Sí. Estará él en un momento desesperado, viendo que no se ha quedado sin dinero. Le dice a Lancus: Lancus, por favor, puedes darme una cantimplora de calabaza con tu mejor brebaje para llevarlo. Pones el nombre del... Tráeme para que... Mira, vente de aquí. Ves que en este caso, normalmente cando alguén lle pide, el ao mellor bota pues, normal, ao mellor enche o 80% do... Bueno, da cantimplora, non? A ti botache hasta arriba. A ti botache, sabes? Hasta arriba, o sea, desto que tens que sorber. En vez de... Sí, sí. No sé. E se queres outra, avisa. E avisa. Porque aquí eu sou moi rápido para dar bebidas, Bueno, eu únome aos enanos a volver a xogar. Non é Yo pa le digo hoxe. a Lancus que sí, sírveme otra y voy a mirar cómo juega Rosval. Claro, non é pa hoxe a invitación do enano. Porque o enano despois desta partida vaise para dormir. Vaise ir, de feito, vale. Pero ele está che dicindo que a próxima vez que veñades á taberna, xa se esa mañán ou outro día e que coincidades con el, ides a poder optar a estas apostas maiores. De feito, Rosval, como ti gañaches, como se chama este enano? ¿Cómo? Como ¿Qué? se chama? Como se chama o man que Bautizao. acaba de invitarvos? Como? O sea, Tonki. Tonki. Sí. Muy bien, muy bien, muy bien, muy bien. Un momento. Muy bien. Con Y ao final, ¿eh? Tonki. Non será dos vídeos eso donde está o artífice... O enano. Vale, perfecto. Tonki invitou-vos ás apostas grandes. Bueno, un pouco máis grandes, vamos a decirlo así. De momento non estamos andando entre farlopa. Vale. Ben. Unha vez estades todos servidos, provistos dos recursos e cun pouco máis de ouro nalgúns bolsillos, máis que outros, dirixidesvos ás vosas habitacións. Sodes acompañados polo servicio. Ao mellor Oxalis non, porque xa lle indicaron previamente, pero a volos dous sí. E o confort que dá en estas habitacións. As camas, que descanso, que prazer. Agora, antes de que dormades, facedes algo máis, unha última cousa na noite na vosa habitación. Decidesvos algo antes de dormir. Yendo en el pasillo, donde están las habitaciones con Rosval, digo: pues al final se me ha escapado, Oxalis. No hemos jugado al juego de los dados. Ya veremos mañana qué hacemos. ¿Cómo que no hemos jugado los dados? Jugamos con más, pero con dinero.
Al fin y al Pero cabo, había una apuesta entre ella y yo. pero al fin y al cabo perdió contra ti. Es lo que menos sacó. Eso quiere decir entonces que no los acompañaré. Bueno, por debajo de lo que hemos hablado. Mañana le gastaré una broma. Ok. Vale, pues nos vemos mañana. A broma, Nos vemos 2 mañana. puntos. Oxalis desperta sin una medida. Ay, Jesús, no, por favor. Vale, bien. Cuneta, sin No, cartas, cuneta. sin nada. Dios santo. Ben, o que vai a pasar a continuación é que todos descansades na mellor pousada que vichedes nunca en Deixamais. Entre en non modo son reposo. Perdón? Entro en modo reposo na cama. Claro, ti Eso realmente, sabes, non tens que dormir, é dicir, podes que eu entendo que te quedarías de pé en plan. Entro en modo suspensión, como nos ordenaste. Claro. Empieza a sonar o ruidito de Windows. Claro, correcto. Perfecto, pois entras en modo suspensión, non? Sí, sí. Dame rabia, porque vou cho dar a ti tamén, pero realmente no, é que non podo, porque é o confort. A gracia destas camas, vale, a gracia deste sitio é que cada vez que durmades nas propias camas, vale, vaivos a dar un punto, vaivos a dar un bonificador moi pequeno para a seguinte tirada que vos me digades, vale. Vou a decir que non son as camas que o conforte e o luxo que dá esta pousada. Por lo tanto, se ti tamén queres, Rosval, eu doucho punto. Vou facelo así. Vamos a cambiar en vez de camas e confort. Opulencia, sabes? A opulencia e os cartos fai que o descanso se vexa beneficiado. Por lo tanto, como me gusta comentar moito a pousada máis cara de todo o sitio, que está favorecida polos gardas e os mineiros, e toda a propaganda do rei que ten por todos os cadros, vou vos a dar un puntiño máis. Un punto para a próxima tirada que vos me digades. Isto que é? Si non, Di? Perdón? si non che molesta, como son un robot e non sinto confort ni nada, a mí non me apoñas, poñarles todo. Que non sinten confort os constructos. Poderíamos debatir sobre eso. Pero, vale, veña. Voulle dar... De feito, vou ser un cabrón. Ahora que me dixeches ti, vou che poñer contra a espada a parede. A quen lle damos un máis? A Oxalis ou a Thral? Eres un cabrón redomado. Ahora vaste foder por rexeitalo. Mira, como me dá pena Oxalis que leva unhas tiradas pésimas dalla. É duro, Oxalis. É duro, porque sintes un golpe mientras dormes. Pero de alguma maneira ese golpe fai que a próxima tirada que ti queiras teñas un máis 2, vale? Vou apuntar aquí. Thral, máis 1. Próxima tirada. Na que el me diga que quere aumentar o máis 1, se non hai nada de recordar. Oxalis, un máis 2. Próxima tirada. Que quera. Perfecto. Chega o día seguinte, vale? Ides baixar, ides almorzar. Aquí non hace falta tirar iniciativa para ver quen chega antes, solo para certos eventos. Polo tanto, estamos no día 2. Se mal... Non, no día 2 non. É o día 4, que carallo dixo. Efectivamente. Estamos no día 4 de Fireseek. Prácticamente son as 8 da mañán, 8:30, 8:40 aproximadamente. A vila erguese moito. Perdón? A que hora nos fomos a dormir? A 1 ao mellor, 12. A menos que enredarades algo. Dormichedes vos 8 horiñas de descanso pleno. Vale. No, porque hai algunhas habilidades que non me permiten despertarme en ela. Pois descansachedes ben, ininterrumpido. Eu vou de pagar unha boa pousada, ao fin de contas. Polo tanto, erguedesvos, almorzades, comedes algo, bebedes todo o que queirades, porque isto está pago hasta as 12. Divos blancos. Pero unha vez estades preparados, que é o que fai Thral para gastarlle a broma? Después de comer, beber y todo lo completo, Ajá, y coger mi calabaza de verdad, sí. me levanto y le digo a Rosval, bueno, Rosval, me voy. Y Oxalis, me marcho. Pero... ya hemos... no... pero no hemos...
Oh, sí, hemos... ¿Qué ha pasado? Pero, ¿te vas de...? Seguiré mi camino por otro lado. Ayer perdiste la apuesta conmigo. Así que no me uniré a vosotros, ni tampoco tendré una tregua con Roswell. Me giro y me voy, Intentaría caminando llevar... hacia la puerta. Miro a Rosval, vuelvo a mirar a él. Pero, ¿tú estás de acuerdo con eso? La apuesta la hiciste tú, ¿no? Al final. Tendremos que ser 2 para hacer esta misión ahora. Pero si le dijo a Anders que Se da la vuelta otra vez y mira a Xalis y a Roswell. Nos vamos, chicos. Vámonos. ¿Qué? No entiendo nada. ¿Qué? Pero también me levantaría. Pero ¿qué? Que me explique lo que está pasando. Cogería la mochila e iría detrás de ellos. ¿Verdad? No. Adiós, Lancus. Para mayor confusión, Lancus, antes de que vos despida, vaiche dar dúas cousas, vale? Vaiche dar unha carta na man e outro, un comunicado en forma de pergamino que deixou aquí Skerring, que era o mayordomo de Anders. Vaiche ceder aquí uns planos, vouche pasar por Discord para que só lo vexas ti e vouche explicar un pouco. Os planos que se obtuveron da mansión son moi antigos, vale? Vas a ver unha nota con un formalismo moi grande, vale? En plan, a señorita Oxalis, con gran presteza e celeridade facemoslle entrega deste plano antigo. Disculpamos as lamentables formas, sabes? Ves que hai moitas florituras, o que quero dicir, non? Para decirche que, ao fin de contas, os planos non están completos. Estos teñen moitos, e cando digo moitos anos de antigüedade, moitos, e non están totalmente ben conservados, porque podes ver como é a forma, como debía de ser a forma do que é a mansión, a parte de abaixo, que é a primeira planta, con algunha das estructuras principais, e a parte superior. Logo á dereita podes ver o soto, pero non sabes con que conecta o soto. Esa é a pequena información que tedes, por o que pediches. Vale, pero dentro do plano eu entendo a estructura, porque as escaleiras non sei da planta baixa. As escaleiras da baixo elevan á parte superior. Imagínome. Donde están? Non aparece que o sótano ten unhas escaleiras, pero non aparecen ningunes as escaleiras que levan ao sótano. Efectivamente, por estructura dirías que as escaleiras deberían de estar na primeira planta, no sitio que máis lle corresponde, non? Na ala de arriba do que sería a primeira planta. Bueno, da planta baixo, perdón. Vale. Pues al final sí que nos han traído los planos. Aunque bueno, no parece que no nos podremos guiar mucho por ellos. Entonces, puedo contar con vosotros, ¿verdad? Sí, confiaré en ti para descifrar bien esos planos. Bueno, no tiene mucho misterio, la verdad. Podrían estar hechos por un niño, casi. Ese niño era eu. Pero, ¿escuchaste la historia del señor, del borracho de ayer? Dijo que se encontró con esqueletos, que la mansión parecía abandonada, pero no casa con con lo que nos comentó Anders, ¿no? Era supuestamente un refugio de
de malhechores y a donde llevaban esclavos y... Sin embargo, una mansión que descuidada y que no... que la puerta principal se abre sola, no hay nadie, no sé, me parece muy extraño todo eso. Sí, lo escuchamos, pero nos parecía un viejo borracho, por lo menos para mí. Nos contó que tenían 5 brazos y que eran más de 70 y no sé qué. La verdad, no le hice mucho. Yo no le creí, por eso lo saqué de la mesa. Cierto, creo que ha dado toques bastante fantásticos al relato, pero sí que los detalles básicos y si lo que cuenta es cierto y... Bueno, eso lo podremos ver cuando lleguemos, ¿no? Si la descripción que nos ha dado corresponde con la mansión, entonces deberíamos estar preparados para enfrentarnos a los muertos. Sí, como dijo Anders, tenemos que dirigirnos para que nos den suministros para la emisión. Ahí nos prepararemos mejor. Ben, entón, ¿Y la otra carta? da Que túa a correspondencia que busco. Da ¿no? túa academia, de feito, vamos a decir que é unha carta máxica porque ti recoñécela, vale, é unha carta, pero se O alguén... cruño, ¿no? Como? O cruño. No, mellor, a forma. É un Ah. paxariño. Ah, É que un bonito. paxariño de origami, vale. Se calquera o vira parecería que era un tipo de papiroflexia, pero realmente ti sabes que é un obxeto máxico, perdón, é un encantamento que se fai a certas notas para que vayan ao destinatario. Neste caso, Lancus entregoucho a ti. Cando te acercas a ele, a pequena ave feita de papel aletea esas alas inservibles, non? Pero encantadas, Sí. a fin de conta, e deposítase na túa man. Aí vanche dar instruccións breves sobre que é o que che recomendan e aí poderías utilizar pues, os feitizos ou engadidos, mellor dito, no teu libro de conxuros. Isto podería ir facendo mentras non é así, porque tedes que facer un descanso, pero vamos a decir que xa o puxeches no libro de feitizo, vale? Porque senón... sí. Que, bueno, neste momento de ir, cando os preparo, xa que a información que Claro, ou teño. mellor antes de cando almorzachedes. A carta pudo che haber entregado antes ao almorzar, tampouco hai. Vale, perfecto. Pois sí, entonces xa estaría almorzando cos libros aí, cunha manga a tostada e ca outra a pluma. Quen firma a carta? Esa é a pregunta que che teño. Quero un nome. Despois se che conto máis. Nome concreto? Sí. Pois... Motonki. Tonki 2. Por favor, que non sexa Tonki 2, nin Tonki 3, nin Tonki 1, 2, 3. Tonki 4. ¡No! Salazar... sí. É que eso que teño moi claro, pero outro non me sale. Admito sugerencias, que casen ben. Salazar Slytherin. Me llama la referencia. Me llama Salazar Slytherin. Bueno, por lo menos non é rollo María un pajote ou algo así. Es que xa... Joder. Non sería a primeira vez. Larry capaz. Armando. Esteban Quito. Ai, Dios. Vale, Salazar es Slytherin. Vioche esto. Xa che preguntaré despois máis detalles sobre quen é esta persoa e como che vai a dar polo cu. Pero bueno. Que bien. Ay, perfecto. Perfecto. Firmado. Todo carta, tiene un precio. Burocracia máxica. Todo tiene un precio para el Dungeon Master. Perfecto. Vou a pasar ao mapa correspondente, porque agora vamos a acceder ao que sería un mapa da cidade. Vou sacar do choio para que podades ver, porque o mapa é bastante grande, vale? Por lo tanto, activamos. Vale. Podedes botarvos para atrás. No momento en que saídes,
levantades a cabeza de que o día está despexado, fai vento, vale? É lógico. Pero escoitades as gaviotas, escoitades a xente pasar, vides como hai movimento xa polas calles, mercadorías, gardas, mariñeiros que van aos seus postos de traballo, xentes que van pululando dun lado para outro, xa hai movimento, vale? Vos actualmente estades aquí, vos vou a mover a todos aí, donde acabo de sinalar ca flecha, vale? No vin. Poñoxe outra vez. Bueno, aí Ah, estamos. cona, pero quitou tanto zoom que a flecha case non se vía. Claro, acercade, baixade, sabes, podedes movervos como que irades, vale? Están marcados os nombres dos sitios que xa coñecedes. As portas da vila, Cárcere, a taberna de Belloes, o ponte Alete de Tiburón. Hai algunhas cousiñas que por algún de vos podedes coñecer, vale? Por exemplo, unha das cousas máis famosas da vila é o que se ve na distancia, que é sobre unha altura montañosa, un acantilado que se forma a parte oeste, está a Torre de Keledec. É un dos magos máis famosos que hai na vila. E nada, Eso xa sabemos. eso Vou pa ir sabedelo, de cabeza. por coñecemento... Bueno, ao mellor Rosval non, pero No, a eu non tirada diría. 19 de Ceral e os teus coñecementos oxalis de maxia, a mí me dá que vos os dous o sabedes, vale? Hai outras Eu cousiñas vou que me fingir gardo que por son mí. Si, son a torre, correcto. Vale. Ben, a maiores, que é o que vos dixeron? Vou vos a recobrar un pouco, vou vos lembrar o que vos pediron. Dixeronvos que tiñedes que ir á mansión. A mansión está todo ao leste, vale? Todo ao leste, tedes que seguir o camiño e andar 4 millas, vale? Que pasa? Ai, Recomendaranvos que pasarades pola tenda de Winston para coller provisións. Pero aí xa bailades máis neses coñecementos. Onde está a tenda de Winston? Eu vou a primeira persona que encontre, pregunto. Vou usar o short que enviaches de último. E vasme facer unha tirada de persuasión. E se fallas por 5 vai a ser literalmente o short. Non le conoces. Persuasión, non? Aquí. Lulu. Joder. Non che puto creo, man. É que non che puto creo, Acabo que iba a suerte onte. Bueno, pues nada. Vale, se escoitaste los short, non me acordo ahora exactamente que dicía de primero. Primero, no es mi amigo. Segundo, ¿quién es usted? Y tercero, ¿qué le importa? Literalmente. Vas a ver a Manolo Mariñeiro, co seu traxe a punto de ir a traballar, coa cara de mala leche de terse que levantar neste día que fai o suficientemente como para que perdera o seu gorro. Vaiche ver que te acercas e preguntas calquera cousa e che vai a mandar a freír espárragos. Dun mal xeito. Vale. De feito, Manolo Mariñeiro, vámoslo chamar así, porque isto me vou tomar a liberdade, vaiche cruzar. Daime pejado. Se tes un inimigo natural, Roswell. Joder, macho. Un portunacho no seu peor día. Solo facer unhas Me preguntas. cago. Putos estranxeiros, estará pensando agora Manolo. Putos estranxeiros de merda, que non se coscan, non se lamen. Isto foi un fiasco. Completamente. Tanto que incluso hai xente polos arredores que... non se vai acercar a vos. De feito, cando vos ides a acercar ao grupo donde vai Roswell, vanse alonxando. Creo que vai vos a tocar a tirar supervivencia, unha tirada moi complicada para saber onde está a tenda de Winston. Eu tamén. O que queirades. Quen é o que lidera? Quen é o que vai levar ao grupo polos camiños? Yo. Tírame sabiduría. Digo, perdón. Supervivencia. Survival. Se temos que usar a ficha. Ben, aínda que é certo que unha tirada alta non che vai dicir exactamente cal é a tenda de Winston, sí que sabes como funciona unha cidade, non? É máis unha cidade que está constituída por humanos. Sabes que o centro é un bo punto para poder saber onde están as demais cousas. Polo tanto, acercarse ao concello non é unha mala idea,
recolledes e facedes o mesmo camiño que habíades feito outro día para volver. Vale. Unha vez estades sobre o concello, vale, daste conta de que a estrutura da cidade dache entender que cerca do mesmo está o mercado. Hai un pequeno mercado onde distintas persoas van poñendo os seus tenderetes, distintas cousas. Pero isto non parece a tenda de que vos habían comentado. Non acabas de saber onde pode estar a tenda entre toda esta organización. É necesario que preguntedes a alguén. Hai gardas, hai xentes, as vellas do Eu mercado. miraría os carteles, sinais de diferente... O que suele haber, non? Nos povos que indican para onde está cada cousa. Aínda que Yo ben le pregunto a un guardia. o que di a vosa compañeira Oxalis, actualmente non me des ningún ou nada de que vos facilite a chegada á tenda de Winston. Yo le pregunto a un guardia. Que necesita? Que precisa? Necesito encontrar la ubicación del mercado de Winston. Ah, sí. Quédase che mirando un momento. Sí, está un pouco despois, antes do templo de Procan, indo ao leste da cidade. Se siguen este camiño de por aquí, non van a ter pérdida, pero se son novos na cidade, recomendo que vayan por aquí abaixo. Así ven un pouco máis da cidade, ven cousas. Está che dando dúas opcións. Muchas Unha máis gracias, directa guapo. e outra que non. Oh, no. A vostede. Pregunto que Ben, vou a comentar unha cousa maiores. Mentras viñedes andando, dadevos conta de que aínda que xentes tiñan que laburar, onte houve unha explosión que morreron moita xente. Por lo menos 40 persoas, se mal non recordo. Nótase unha pesadumbre en algunhas persoas. Mais cando vos acercades polo concello, cando vos acercades por aquí, dadesvos conta de que hai algunhas calles que empezan a preparar certas celebracións. Hai distintas construccións, adornos e incluso xentes que van vestidos dunha maneira un pouco máis festiva. Dadesvos conta de que dentro desta decoración, o tono, ou mellor dito, o motivo é o inverno, a chegada do mesmo. É curioso, porque se en menos de 24 horas hai unha explosión, por que se ve a xente tan feliz? Escoitades, pasando por aí, como unhas cuantas persoas, dos homes aguerridos que andan por ali, vamos a decirlo así. Pois, hai que ver como Gelan, cando pasa algunha cousa, aproveita e pon todo o desembolso para facer isto. A verdade é que non sei como poderíamos ter estos preparativos en un momento tan crucial. Sí. A verdade é que Gelan fai no ben. Sabe o que ten que facer no momento máis adecuado. Sí. Pois que viva ben. Que siga facendo así. Que a xente vai agradecer toda a vida. Cuidades así unhas voces destas persoas. Que facedes? Como Fral é o que ele está liderando ahora mismo o camiño, mentras os sigo, intento fijarme en tiendas e cosas importantes, que me parece importante. Yo sigo caminando hacia el objetivo. Vale, vos asumir que ides polo camiño máis turístico. Vale, onde ides ver máis É o cousas. que iba a propoñer eu. Vale, fantástico. Vou asumir que é por aí porque nadie dixo o contrario. E ides a topar distintas cousas. A medida que ides indo... De feito, vou dibuixar o camiño que estades a tomar, porque vai ser máis fácil. Vamos a poñer un color negro para que se vexa... Vale. Que vas isto? Aquí, unha línea. Vale. Vamos a decir que se leche desde a cabra de mimbre, ou chedes por o punto da aleta de tiburón, chegachedes ao concello. Dende aquí... Nos non a vemos, porque estou creando ainda. Estades indo ata aquí. Vale, vedela ahora? Ahora. Vale, este é o camiño que estades. Neste camiño, bichedes o mercado, o concello, a Bigornia a Nana, que Rosval, se ben recordas, isto que che dixera o compañeiro, aquel xoven de tez oscura,
que é onde traballaba a súa nai. Era ferreiro. E debaixo podes ver as plantas dos, bueno, os peixeiros, as lonjas, non? Por dicirlo de outro xeito, onde chegan os barcos, descargan as mercadorías e a xente vainas preparando, xa sexa para aplicarlle, pois, os conservantes adecuados, que aquí suele ser o sal, principalmente, ou tratalos para leválos ao mercado, vendelos ao por maior, e outro tipo de operacións, vamos a decirlo así. Vale. Eu fíjome na Bigornia nana, recordo a conversación co xoven, entre comillas, herrero, e entro para saludar. Vale, compañeros, vos seguideslle a Estela, ao vosso camarada. Sí, eu entraría tras el. Tral? Se Tral iba de cabeza liderando, antes de irme, tocaríalle no hombro, en plan, iría para ali para a tenda. Vale. Tral, entendo que fas o mesmo, non? Entras con Sí. el, daste conta desto e vas. Vale. Sí. Vale. Ya. Cando chegades vedes unha casa non é unha casa. É unha construción que está preparada para que polo menos haya 10 ferreiros ao mesmo tempo e algo que vos chama moito a atención. A forxa. A forxa non é algo normal, vale? Non é a típica forxa que estades acostumados a ver. Esta Bigornia, que é o que se diría en galego yunque, vale? É de orixe anano, vale? É unha Bigornia completamente máis grande e está reforzada con metais que non acabades de saber o que é a menos que me tiredes historia, porque ten uns colores bastante distintos ao habitual. Quen Vou está tirar operando historia. nela... Perdón? Vou tirar historias, non te importa. Dale, sí, tirades en medio. Podes tirar todo se queredes. O que, perdón? Historia, para saber de que está composto o material que conforma a Bigornia. O yunque, dito en castelán. O xunque é Bigornia. Sí, justo. Ahora me entero. Sí. Vale. Historia. Rosval, daste conta de que pode ser unha aleación, vale? Algo preparado de antemán, algo que poden facer os ananos dentro do que é eso. Joder, xa alguén que me sacou máis dun puto 20. Bueno, un 20. Ai, Dios santo. Tral. Non sei como tes esta información en riba, vale? Pero os ananos da montaña, os ananos que viven dentro das putas montañas, máis próximos aos volcáns que outras civilizacións, son capaces de extraer distintos tipos de metais orixinarios deste mundo para poder facer un metal moi resistente, vale? A adamantite. Merda, creo que a adamantite non é a edición, que é... Vale, da igual. Material moi resistente, a adamantite, vale? De feito, esta Bigornia é super ultra mega super dura, vale? Pode prepararse e utilizarse para facer unhas armaduras moi boas, está coas mans adecuadas, polos mestres máis adecuados, vamos a decirlo así. Podedes ver que hai unha muller que xa ten os seus anos, que leva un martelo moi grande e está traballando na Bigornia. ¡Pum! ¡Pum! Parece que está templando o que sería unha gran hacha. Que facedes, aparte de entrar? Saludades? Eu acércome a ela e pregúntolle polo chaval do Inconosín. Oh, meu fillo túvose que ir a traballar, pero ves que vai movendo os seus ombros. Se lle fai falta algo, está falando coa persoa indicada. Eu son a que movo aquí o catarro. Non sei se lle fai falta algo. Vexo pola súa armadura, empezache a examinar. Quedas extrañada cando se empeza a examinar. Unha pregunta, señora. Sí. Como é unha maestra herrera, saberías se son totalmente de metal ou do material que estou feito? É iso que vai a pasar agora mesmo, vale? É dicir, esta señora ten unha competencia para o que é, para a herrería. De feito, vais empezar a fijar nas, bueno, en como as túas articulacións se dobran, como, sabes, és capaz de dobrar, como non és
totalmente humanoide no sentido de que estás composto con músculos, osos, sabes? O que habíamos comentado antes. Ti funcionas internamente de outra maneira. E cando se dá conta desto, bótase un momento para atrás moi sorprendida, porque agora mesmo estás dun material que é ultra raro de ver. Diante dela, estás feito dunha composición que é como se ao pasado e chegaras cunha aleación de carbón, sabes? Algo que non podían facer con ningún material que tiñan nin a man, ningún proceso, vale? E queres eche flipando. De feito dase conta de que ou és un golem ou a persoa que está dentro é un gnomo. Non sei se me explico, sabes? E quedas como que por un segundo non sabes se falar contigo ou coa persoa para atrás. Porque, xa chigo, por un momento quedas pensando e dijo, pues terá unha super armadura e ao mellor o nome detrás. Queres ir mirando a persoa que ten detrás, que ao mellor é Oxalis, porque entendo que fostedes no orden de Rosval, Oxalis, Thrall. Logo volve hacia ti. Ti és bastante raro, Ti creo eu que vamos a ter unha boa conversa. E che bota a man ao ombro, apretando un pouco máis, pero apretando amigablemente. A ver. Vaiche facer a típica pregunta que lle faría un robot, sabes? O test de Turing. Vale, vaiche facer unha pregunta a modo de test de Turing para saber se eres un constructo ou non. Vaiche facer unha pregunta filosófica destas de mierda, non? Entendo que aí respondes pa putear, a modo de que fallas o test de Turing aposta ou non o fas. Veña, va, fallo. Total, xa teño un inimigo. Me axuda que máis da outro. Ai, Dios, vale. Cando ve que fallas o test de Turing, vale. O test de Turing que se amañou ela, que patentou ela ahora mesmo para comprobar que es un constructo. Rápidamente, pois, fala a túa compañera de atrás. Perdoa, pero este golem que fixéchedes, como o creáchedes con estas aleacións? Como fixéchedes estas xuntanzas? Porque non parece de todo origen máxico. E veche a ti porque tes un libro de feitizos colgado, Cuidado. Bueno, en verdad yo también me pregunto lo mismo. Non o fixeches ti? Non é un guardián, un escudeiro? No. Yo... Mis conocimientos no dan para tanto. Yo... E canto pides por él? Pesas a mirar. Pues me quedo con los ojos como platos mirando para Rosval. Yo mirando para Mafera, para tipo esta, no tengo precio. No está en venta, Mafera. No pasa nada. Mafeta, joder, cómo huele. Esto de estar a sudar todo el día non se pode, O sea, tes autonomía. Pero, fallou o test de Turing. É algunha proba ou algún instrumento máxico, non? Que lle puxéchedes. Porque entendo... Perdoa que lle preguntara a túa compañeira, que parece que estades relacionados, pero asumín que era un guardián escudo. Os magos solen levalo. Que fixeches para ter isto aquí? E de feito vedes que xa abandona o proxecto que tiña entre mans para atender única e exclusivamente a esta preciosidade que ten diante. Supoño que a pregunta é para Oxalio, non? Para Oxalis ou a Thrall. Que lle fixemos? Claro, como facedes que un golem tiña autonomía? Fallou o test? Vale, preguntan concretamente por esa actitud que ten tan libre, ¿no? Entendo que é algo que configurachedes a través de patróns ou respostas. Ves que lle pasa a man polos ollos, empeza a toquetear no que sería como no océano. Sí. Que me está metendo mano ou que? No, estoy examinando, es decir, esto é algo alienígena para él, é dicir, é un material que poucas veces teñen visto aquí, porque, a ver, non vamos a dropear aquí o teu lore, pero vamos a decir que esta señora por algún motivo coñece cousas, vale? Está vendo unha cousa super tola,
diante dela. É como se lle tocara a lotería, vale? Ese nivel de probabilidad, vamos a decirlo así. Vale. Ten cuidado, no vaya a perder aceite. Perdona. Mafera, deja de toquetear a Rosval. Si quieres toquetear a alguien, toqueteame a mí. No, no, gracias. Pero ten nome. É dicir, non o tedes como máquina que vos sirve. Vale. Esto xa está empezando a ser un pouco máis raro do que debería de ser. Quedaste mirando outra vez. Fallaste o test aposta, verdad? Tes autonomía suficiente, eles están te tratando como un compañeiros, teño suficientes dedos de frente. Sí, si te lo preguntas, no soy de aquí, soy de bastante lejos. Xa. E de seguro que non tes dentro eso unha super armadura? Estás atrapado, a túa consciencia pasouse a través de algún tipo de sortilexio ou algo así? E que seguir mirando ahora a Oxalis. No es una armadura encantada ni alguien encerrado dentro. Es A ver, digo porque a alquimia moitas veces fai eso, rapaces xogando ou sendo parvo e fan que un se acaben dentro das armaduras de outro. Pero vale. Ok. Bueno, a ti probablemente si tes a suficiente autonomía vamos a facer algún trato e vas a ter que pasar por aquí máis veces, porque isto é digno de estudio. Que queríades? Non vos vou enredar máis o día, que además tiño bastante choio. Bueno, si me quieres estudiar, no te importará hacerme un pequeño descuento si compro algo. Carallo. Sí que vos é listo, Arre, hostia, aquí non se ande con parvados. Moi ben. é o que ten todos os cartos, non? Moi ben. Moi ben, sí señor. Agora mesmo non temos moito. Os impostos do rei son bastante duriños de aplicar para a xente común, pero ten por seguro que se... Isto é o principio dunha relación entre todos. Arre, hostia, vou vos a dar un desconto, ainda que teña que estar traballando máis. Meu Deus, Muradín. Así o farei. Por ahora solo busco materiales o si creaste equipo estos días para ver lo que tiene. Materiais teño, ahora ben. Se estás pedindo mesmo co que estás feito, vai te olvidando. No, busco de todo. Algo para De todo. equiparme Equipar. en caso de peligro. Ai, carallo, pois sí que teño. Mira, vente por aquí. Convídavos. Hostia, qué chulo. Ben, Oh, guapísimo. Como isto é mola. interactivo, vale? Non, si, xa veixo os meus cartos aí. Bien. Correcto. Quero dicir, se queredes algo tedes que dar. O que pasa é que isto está sin impostos, vale? Isto está sin impostos. Isto está con os impostos do rei, o que quero dicir. Ides ver que a armadura, o escudo, está inflado. Moito. Sí, porque GP e Gold. Gold pieces. Me cago na puta. Todo o que estades vendo aquí está moi inflado. E de feito, Sí. a medida que vos vai falando, sí, os impostos do rei aumentaron un 30% os prezos. Ten pinta de que vai ir aumentando co paso dos días. Isto é o que Pero- temos agora mesmo, porque nos están fallando o aprovisionamento que tiñamos da mina. Algúns problemiñas con uns duergars. Eu ese non o escoitei. No, ese que comentaron no, escoito neutral, certo. Correcto. Pero un 30%, pero eso es exagerado. Exagerado. Non sei, decidiu o rei. Se o rei dixo que o 30% era xusto necesario para aumentar o crecemento de Salmar e favorecer... non me acordo, a verdad. Os do Consello saberían vos decir mellor a explicación de merda que puxeron. Que vai estar ben. A nós...
Antes tiña bastante máis cousas, pero entre os problemas que me están a poñer desde a mina, logo que hai que subir impostos, que non sei que máis, unha non Pero- pode traballar e ter tantos asalariados. No, no, desde luego. Pero, ¿cuál es el problema en la mina? ¿Ha habido una manifestación? ¿Algo? No, os duergas. Parece que algo tuveron que tocar os mineiros. E os duergas meteronse de por medio. De feito, os ¿Duergas? rumores... Sí. Pero si esos viven en las profundidades, es rarísimo que salgan. Aí está o problema. Algo fixeron na mina, pero a min o que me chegou é que da mina non me trouxeron as cousas por culpa dos putos duergas. É verdade que me toca o carallo que flipas. Ves que dá un golpe. De feito, falando dese desconto, eu non sei se algunha vez pasaredes pola mina, pero se tedes que pasar algunha vez por ela, se me tenedes materiais, ao mellor mos pago por eles. Ah, Sí. bueno. Claro, yo que estoy en la bancarrota, me hablan de ganar dinero y sí como que se menciona una chispa. ¿Y de cuánto estaríamos hablando? A ver, depende das onzas que me traeades. É dicir, non é mismo un kilo de ferro que un kilo de ouro, que un kilo de prata. Agora mesmo non necesito nin plata nin ouro, non vos enganedes. O que necesito é ferro. Quero facer aceiro. Necesito estaño, necesito carbón... Bueno, carbón non, perdón. Necesito... bronce, iba a decir. Joder. Aluminio. Ai, Dios, non me salen agora os nomes que tiñan apuntados e preparados. Que se facía para o aceiro? Sei que era... Estaño. Estaño e ferro. Estaño, No. zinc e ferro, ¿no? Zinc e ferro, pode ser. Acero. Como Sí, se hace? era... Sí. Podes mirar as descripcións dos objetos que hai na tienda? No, pero digo cheo, cousiñas. Non che deixa, non está tan preparada. Ah, no. Se hai algo que che interese, vale. Eu non sei que é o que podedes equipar, porque agora mesmo non teño na cabeza. Non sei se ti, Roswell, podes equipar armaduras pesadas. Vou non mirar. Mira, ti podes No, levar solo armadura lixeira, media e escudos, vale? Poderías comprar un escudo, porque sempre se pode poñer nunha man e subirche 2 de AC, que eso está bastante ben. Poderías coller a Hide Armor, a Padded Armor, e a Splint Armor e Heavy. Non che valería. Buah, que son armaduras No. moleras. Sí. Tedes que disculpar, agora mesmo non temos moito produto porque a fin Se de lle contas... Se lle fas clic esquerdo no nome, abreche a ventana de información do objeto. Tamén a vos. Vale, perfecto. Amigo, hostia, aquí está moito mellor. Claro. Thank you. Acabo de descubrirlo, que o pasalle por enriba cambiaba de color. Sí. Heavy Armor. Realmente, a menos que queirades comprar algún escudo, non vos recomendaría comprar moito hoxe, Diríamos que vos pasarades outro día. Dirigiéndome a él, si conseguimos más tarde los materiales, ¿tendrás mejores objetos en la tienda? Máis tarde? Oxe, imposible. En todo ¿A caso, cuánta mañá. distancia? Se ¿A vos... cuánta Oye, no, pero digo, con más tarde referirme a días. Sí, home... Bueno... Sí. sí que podería... Sí que podería telo. É dicir, con algúns materiais sempre podo facer algunha cousa. E máis, se necesitades, eu podo facer vos as cousas que queirades. Ou... Bueno, non sei se tedes algún herreiro entre vós, pero se queredes incluso con tal de ser máis amigos, levar, bueno, certos traballos entre todos, vos deixaría utilizar a miña bigornia. E ves que dá un golpiño. É única nestes lares. Acercándome a él, digo, veo que tienes razón, va a ser una gran amistad entre nosotros. Y le doy la mano. Ben que o meu fillo che coñecera. Teño que enviálo máis fora de vez en cando. Sí, y esta bigornia tiene un color bastante único. Sí, correcto. É un regalo de hai moito tempo.
Non é... Bueno, por o nome da tenda creo que xe te poderías dar un pouco de conta. Non é de orixe de aquí. Eh, ah, vaya, no había asimilado. Claro. Ven dun destacamento duns ananos que viven nas montañas máis e moito máis ao norte do que serían os reinos do norte que están pretos a que hora, donde o frío é tan forte de que con que estes 2 minutos fora xa che cae a piel deses sitios. Ai, a verdade é que non sei que farías en ela, Bueno, tampouco me preocupa moito, non hai moita xente que pode ser capaz de levala dun lado para outro, porque pesa 7 quintales. Arre carallo. Pero, ¿de tan lejos? Sí. Incluso de las tierras de Uz. De Uz. máis longe. Unha das cordilleiras que habría por alá. Non vos quero aburrir con historias de vellas. Es fascinante. Bueno, vellas. Eu non sei se tedes... Mira para o arco. Ao mellor tedes máis anos que a min, incluso. ¿Y a cuánto tiempo se encuentra la mina del pueblo? Ao mellor unhas 12 millas, pode ser. Sei que de vez en cando pasa unha carreta ata aló. Hai que levar os mineiros, ao fin de contas. Pero se queredes eso, eu recomendaría vos que forades a sede dos mineiros. Eso sí, cuidado con Monistar, porque calquera que non se vai a apuntar á mina para traballar suele largalos moi rápido. E, tamén forma parte do consello. Estes días tuveron bastante... estes días. Desde o onte teñen bastante choio, a verdad. Ya puedo hacerme una idea. ¿Se sabe por qué causó la explosión? As vellas falan de moitas cousas, pero... Que va, moitos din que foron os leais, outros que foron... Hasta falan do Principado, Do Principado do mar, volvendo. Hai moita xente que di moitas cousas. A mí a verdade é que estes temas políticos non me interesan. Quero que se leve xustiza á xente que fixo isto e xa está. Pregúntenlle aos do Consello, seguramente sepan máis. Sí, lo haré si tengo la oportunidad. Muchas gracias. Nada. Y yo me estaría yendo. Ahí no hay nada. Ben. Compañeiros, que decidides facer agora? Asumo que Yo marcho despedides a con Mafera. Ela non vos preguntou, sabe o nome de Roswell, pero entendo que lle daríades en algún momento. Se saleu tal, se non hai moitas conversacións que estás tendo con alguén que ves por primeira vez e marchaste nota que ni siquiera lle preguntaste o seu nome. Correcto, a veces pasa, pero cousas que suceden. De calquera xeito, que é o que queredes facer agora mesmo? Acabades de descubrir a forxa. Eu voulle comprar o escudo. Non o compraches? Non, non, non. Mamá ovo, vamos a ver. Vale, dalle a comprar. Perfecto, vexo que o compraches. Hecho ahora. Agotado. ¿Qué ibas a decir algo? ¿Qué ibas a decir? Nada, que marchaba. Yo marchaba sin decirle mi nombre ni nada. Perfecto. Vale, pois co escudo entre mans partides polo camiño, verdade? Sí, volveríamos al camino y... Un lugar interesante, la verdad. Tirádeme os tres un dado de 20. Así sin máis. Sí. No puedo... Vale. Mi madre, ¿qué pasó ahí? Ah, escribe humo, vale.
Moi ben, Fral. Eso que quería eu ver. Moi ben. Vale, Feral. Además, ti vas de primeiro. Pois dos que sacou a tirada boa. Eso me gusta. Moi ben. Alguén choque contigo, Feral. Daste conta de que nas calles que estades surcando agora mesmo, cerca do que sería, bueno, o muelle, xa se empeza a oler os salitres, coitades outra vez os paxaros, non? Entre montón de xente hai un mariñeiro, un home que choca contigo. Dá un pequeno Manolo. golpe, pum. Oh, a ver se andas con ollo, carallo. Vas tirar percepción. De feito, se os teus compañeiros, hostia, que mucas. Se os teus compañeiros van detrás, que tamén tiren percepción. Perfecto. Carallo. Vale. Thrall, Oxalis, dades vos conta de que isto foi unha artimaña e lle bichedes meter a man no peto para sacarlle os 10 euros que tiña Thrall. Thrall, ti nótalo, vale? Este man acabache de roubar os poucos cartos que tiñas. Estás echindo, que fas? Tic, tac, tic, tac, tic, tac. ¡Hey! Que pasa? Respóndeche. Me acabas de robar. Sí. Non. E ¿Cómo? vais andando máis rápido. Pero... Vamos a por él, ¿no? Estás indo máis rápido. Cando dices tal, eu imagino que estades quietos en plan, acabasme de roubar. E o tío, non. Sigue andando con pillo. Ya te damos a cara. Ay, ¿qué vas a hacer? Espera, empieza a correr detrás de él Vale. Yo lo sigo. hasta alcanzarlo. Vale, non fai falta que corras moito. No, o home non corre tanto como a ti. ¡Socorro! ¡Socorro, caras! ¡Socorro! ¡Estame asustando! ¡Vame roubar! Empeza a gritar descosido. ¡Socorro! ¡Socorro! ¡Estame agredindo e roubando! Grita a pleno pulmón e toda a xente empeza a ver a escena. Rapidamente uns cantos gardas chegan ao sitio. Que carallo pasa aquí? Que está pasando? Hai como 4 gardas. Señor, este hombre le ha robado... Non, eu non roubei nada, Eu estaba aquí tranquilo, estes estranxeiros viñeron a sacar os cartos, os poucos cartos que tiña, mira, os 2 euros que me jarín aquí. Pero tendrás morro. Si ya estamos pelados. Señor Nos quitas- gardas, que van a deixar que o arco me coma, carallo? Ai, que teño os 10 euros de traballar todo da xornada que me pagaron? Que estamos ao día de ter os cartos? Seguro que le tenéis que conocer. No debe ser la primera vez que lo hace. Thrall, vas a decir algo? Estánche acusando Señor de guardián, que demuestre dónde ha sacado ese dinero que acaba de supuestamente conseguir. É verdad. Quen chos deu? Pois é o meu contramestre. Que agora estará a piques de irse no barco. Eu iba a quedar aquí unha semana. Como vou coller outra vez? Ben, aquí hai unha cousa moi curiosa. Que vos estades... vais facer unha tira. Vale, eu vou tirar un enganar. E vos, como estades os dous intentando argumentar o contrario, non? Ides a tirar o que máis... A ver se explico moito mellor. Para facer unha tirada de persuasión conxunta, vale? Non é que vos os dous tiredes. É que a persoa que mellor modificador teña de persuasión tira 2 veces, tira con vantaxe, vale? Cando eu axudo a un compañeiro, fago que o compañeiro que ten mellor modificador tire 2 veces. E desas 2 veces cois a tirada máis grande. Capiscamos? Perfecto. Entonces, como estades vos os dous intervindo, pregunto vos a vos os dous. Quen de vos os dous ten persuasión máis alta? Eu seguro que no. No, pero tampouco, todos son exactamente igual. Por lo tanto, quen quer tirar 2 veces? Eu teño un máis un, que é un 11. Tú tienes un más 2, ¿no? Ah, no, perdón. No, os dous tedes en persuasión máis un. Yo también tengo un más 1. Ah, vale. A ver, se queredes tirar cada un persuasión, porque como é a mesma tirada esta vez, pues da igual. Queredes tirar cada un de vos en persuasión?
Moi ben. Moi ben, moi ben, moi ben. Así me gusta... A ver se non ides vos ao calabozo. Persuasión. Tes que tirar na ficha, sabes? Puta madre, que fixo, men. Vale. Eu vou tirar Deception. ¿Qué? Hasta un 20, chaval, ¡mima! Bueno, Quedan minto, rapaces. cabrón. Ceral, hoxe fixeches outro inimigo. Porque Matías... Matías o ladrón. Matías o mariñeiro ladrón. Vai a convencer aos gardas de que ese ouro é seu. Vanche pedir amablemente de que te retires para atrás e van non deixar ir. Vaste quedar coa súa cara? Pregunto. O que queres facer? Ahora puedo liar parda. Podes facer moitas cousas, pero diante da garda vouxe recordar que en Salmarsh hai tres tipos de crimes. Os leves, os medios e os graves. Cuidado, os leves van que vayas ao calabozo. Os medios implican cárcere e os graves van a Teixeiro. Pero, qué ultraje, pero... ¿Cómo se ha podido salir con la suya? No, que no tiene sentido. A xustiza é así! Ala! Gardas, acompáñenme, que non me sinto seguro. Me quedo con la cara de ese hombre. Moi ben. Valo a poder describir. Este é Matías, o ladrón. O sea que ti Matías. defines como é. É un humano. Ah, es un... Vale. O humano ladrón. Rubio. Nos ganamos hoy, ¿sí? Rubio de pelo largo. pelo No, si al final va a arder la aldea entera. Ajá. Rubio de pelo largo. Con gafas. Gafas. Y un pendiente dorado en la oreja derecha. Fantástico. Perfecto. Como me gusta cando as cousas salen ben para min. Sacaches estes del de Normal. ouro, Astral. ¿Cómo? Sacaches Ah. dos cartos. Bueno. No, un chico más. Menos mal que robaron a él, non ao robot. Vale, ya está. Vale. ¿Puedo rolear en chileno? É que me Sí. acuerdo de... No, espera, no. Unha cousa, eu recomendoche que cando pilles a man en desprovisto uses a xustiza como a ti che dé en gana, vale? O que pasa é que tes que ter en conta unha cousa. Aquí, neste setting, hai maxia, hai clérigos. E o que che comentou a túa compañeira o día anterior é un feitizo que pode ser que fagan, polo tanto, sé máis pillo que bruto. Se queres pegarlle a alguén, faino con gracia. Porque se o faz diante de todos, ao mellor che levan á cárcere. E ao mellor Ya, tens que ya. estar 8 días na cárcere. E xa che dixo eu que é un problema. Bien. Seguindo isto, este momento tan desagradable, donde a xustiza de Salmars brillou pola súa ausencia, putos gardas que están... que nos trouxeron do puto rei. Putos gardas do rei que están aquí por culpa do puto rei e son malísimos. Non se enteran nin de media. Isto non é xustiza, isto é merda. Ben, continuades o camiño e tras as indicacións do garda... Le diría, ¿estás bien? ¿Cuánto te ha robado el hombre eso? Estoy bien, me ha dejado a 2 euros. Hostia, duro, Pero me alegro mucho de que no me haya robado mi calabaza de brebaje. Ah, bueno, de todas formas esto no puede ser. Lo hablaré con Anders cuando lo volvamos a ver. O... Pequeño Oxalis, o podríamos hacer otra cosa. ¿Serías capaz de dormirlo para mí? ¿Dormir? Bueno, puedo intentarlo, pero la última vez que he usado la magia no te ha gustado.
Y Bueno. bueno, ni- parece ser que no ven con muy buenos ojos tampoco. que- A lo mejor para el próximo encuentro que tengamos con él podrás tener tu mejorada. Sí, ¿Quién sabe? además intentaré ser sutil, no, para que no levantar sospechas. Pero bueno, No te preocupes por nada. Al menos me alegro que no hayas sido la bolsa de Roswell. no, sí, en eso tienes razón, dice, indignada. Oxalius, fagoche unha pregunta. Desde que convocaches a túa criatura, donde tes o teu familiar? Porque non é que Eh, desaparecera. Tío, convócalo e está contigo. no, puedes hacer que desaparezca. Ah, vale, fixeches que desaparecera e non o sacaches diante dos teus compañeros. Bien, No. perfecto. Simplemente era para aclarar. Fantástico, pois vamos a continuar o camiño e ides chegar ao que é a tenda de Winston. É un habitáculo que sí que é Esa certo... mansión que se puede ver no cruce, Esta. Pois espera un momento. Esta. esta de aquí. No, esta. Ah, moi ben, Dende, moi ben. dende Vouche o, dicir o que é. dende o cruce podese ver, hostia, carallo. Esa é a Sí. casa de Anders Solmor. É a mansión do man que vos contratou para isto. Hai unhas cuantas mansións desperdigadas por aquí e por alá. Pero credes que de todas é a máis grande? Tengo cartel, quiero decir, reconocemos, hay Sí, algo sí. que di Casa Solmor. Claro, é como en Boiro cando xa sabes que é a casa dos Alonso. Sí, sabes? está escrito en pedra, Fonteneixe, sí, Claro. sí. Correcto, correcto. No puede ser. Aquí vive el que nos contrató, Anders, ¿no? Se apellidaba Solmor. Sí. Ah, Sí, aquí es donde vive. igual tendríais que haberle sacado más dinero. Joder. Joder, A buenas horas lo dices, ya que fuiste tú la que no quiso pedirle una recompensa. resucitar a un man que está a cachos, pistolas, vai vos dar 200 euros, pocións. Joder, está ben, justo na túa idea, bro. Sí, acabo de perder casi lo mismo. Sí, literal. Literal. Ya, pero bueno, antes no sabía que viviera en semejante mansión. Yo nunca he tenido un privilegio tan grande. Y bueno, sí. Nada, ya hablaremos con él. Seguro que cuando volvamos a por la recompensa, Xa tendremos pediremos. las palabras. Yo continúo caminando con una expresión muy... ¿Cómo poder decirlo? Enfadado en silencio. Por así decirlo, es que en plan de que antes tuvo la oportunidad y ahora no la aprovechó. Y ahora quiere joder otra vez. O sea, quiere esa Aprovecharse. oportunidad, por así decirlo. Sí. Hay que Bueno, a ver, aprovechar un me acabas de momento. decir que- Oxalis. Deberías haber aprovechado. Ella no pidió nada, ¿sabes? Es que fue lo que dije antes. Que yo no pedí nada. Que no te- Claro. Ya. Lo que dije yo fue que, hostia, antes pudiste haber pedido algo, no pediste nada, y ahora que viste la mansión, quieres pedir algo. No. O sea, no lo dice pensando en ella, ¿no? Pero en plan, sí que la recompensa, cuando vosotros intentáis subirla, él estaba en plan, no, estoy de manos atadas, que no puedo hacer más. Y claro, y ahora llegas y ves semejante casa y dices tú, maldito valiente. ¿Sabes? O sea... Hombre, a ver, aunque sea rico y tenga esa cantidad de esas casas, no quiere decir que lo que nosotros hayamos pedido sea algo fácil. Revivir a un cuerpo no es fácil. Se requiere mucho dinero. No, claro que no lo es, pero podría haberse rascado un poco el bolsillo, ¿no? Por cierto, que estamos en este cruce, ¿no? Yendo hacia Aquí. aquí.
Sí, de feito, Sí. cando chegades aquí... Se puede ver esto de aquí. Sí, ¿Qué coño es eso? cemiterio. Ah, De vale, por feito, Dios. cando ides a chegar á tenda de Winston, non vedes a ninguén no cemiterio. É extraño, porque un diría que despois das mortes Claro, que hubo, la debería de haber catástrofe de unha hambre. procesión, ou polo menos preparativos para enterrar xente, pero non vedes a ninguén. Vale, Eu, tenda de Winston. estando, Están? eu estando neste cruce, Hola. non sei como se Sí, chama. sí, sí. Hola? Sí, escoites, Ei. che. Síntome para as castas que hai en Río. Ah, Con que... Con que motivo? Preguntas. curiosidade. É unha colina elevada, non? Si, está no Sí, alto. sí. Curiosidade por que hai casas tan apartadas do... Ou no alto. Ben, vouche dar unha chance. É complicado, vale? Moi complicado. Tírame un dado de 20 en percepción. Percepción, perdón. Tira percepción. por aquí. Nada, Non a nada. superas. Ben, cando subes aí arriba, podes ver que, bueno, parece que esta construcción superior, pois, sirve, pois, como unha zona máis residencial. Non acabas Eu, de ver algo que che chama a atención de por que debería de haber unha diferencia desta xente coas que están noutras zonas? eu vou detrás de él, curiosa. Entonces, por si hai algo do que percatarse, eu tamén... Dalle. Queredes tirar os tres? Dalle. O que era? Percepción era, Sí, dixestes. Perception. Bueno, pues non. Vaya. Vale. Dá un momentiño. Non superades ningún de vos. Me cago un diablo, pero que necesitas un 25 polo menos. Claro. Correcto, Sí, sí. correcto. Ben. Sí Pero que é nada, certo que, Ezral, ti daste conta de que hai algunhas casas que aquí non viven pobres, vale? Vive xente que ten cartos. Pero non ves nada extraño. Hai xente que vai dun lado para outro, xente que está na súa morada, servizo que sale dun lado para outro. Habitual. Probablemente sexa xente que tuvo unha oportunidade de ter a casa aquí desde hai moitos anos, tuveron a casa e pouco se fixo máis. Sí que é certo que te das conta dunha cousa, que agora que estades nesta altura, Sí, podes apreciar todo o mar. claro, non só o mar, senón o pequeno bosque que é á dereita, hai un camiño que conecta a él. Este de aquí. Isto dá ser que conta Zeral, vale? Ah, vale. Que verdad. De feito, daste conta de que hai un árbore entre todo o bosque que sobresae das demais. Non é que sexa un bosque moi grande, pero hai algo ali que sobresae de todo o resto. Eso non é perceptible para nós. Claro, nós non podemos fazer nada. Pero... ¡Wow! ¿Podéis? Fijaros qué vistas tenemos. Es un... Desde aquí es precioso. Joder, qué afortunados los que viven aquí arriba, ¿no? Tener semejante paisaje. Pero... Non está mal. Perdón, que dixeches, Roswell? Non está mal. Ah, perfecto. Volvedes polo mesmo camiño de antes? Ou que facedes? Eu sí, eu non me percatei de nada, así que volvo. Fantástico. Eu ao baixar percátome do edificio este azul que hai de frente. O templo de Procam, pero antes del tedes a tenda de Winston. Sí, Recordo sí, que ti tes o papeliño que che permite pedir certos artigos. Sí, non, pero bueno, é porque me... Como di, chamou a atención ao ollo, sabes? O velo tan diferente. Hádelo de Vale. recoñecer, vale, porque como ben xo tedes oído das xentes que andaban por aí, ou directamente de Anders, cando O deus do falamos mar. con el, aquí o que teñen é o templo de Procam, o deus, o mariñeiro do mar e do vento, vale?
Lóxicamente, o deus é o seu ámbito, o seu dominio, é tanto o mar como o vento. A xente o que suele facer, vale, de feito, o templo está aquí, cerca deste acantilado, porque cando vaiades a camiñar, cando empezaches a andar por este pequeno acantilado, vale, empezades a oler o salitre. Coitades moi claramente desde estas alturas como o mar rompe contra as pedras, contra as olas chocando entre elas, bueno, entre as pedras. E como podedes ver como no horizonte o sol brilla contra a auga. Que facedes? Pois nada, entraría, petaría na porta e entraría. Yo bajo por el bosque. Vas pola arboleda? Vale, ti a diferencia dos outros, eles foron á tenda de Winston e ti fostes á arboleda, verdad? Sí. Bueno, Bien. pues vai solo. Que chacho. Fral, vou seguir contigo a semana que ven, porque xa nos estamos acercando ás 8. Por irme ti solo tamén, vale? Vouche putear. De feito, vouche dicir o que é, porque tes aí para poder ver. Arboleda mariña de Obad High. Vouche adiantar un pouco que vas a chegar. Vas a chegar con un dos poucos druidas que hai por aquí. Un mediano druida, sen máis nin menos. Vas a chegar, vas a ver un árbore máis despejado das demais, vas a ver un recinto que está construído sobre a árbore, e vas a ver como un mediano se che vai a presentar. O mediano, para chegar hacia ti, tuvo que adoptar certa forma. Que animal adoptou para baixar da arboleda da parte superior e chegar xunto a ti, sabes? Por favor, non elijas un puto animal marino. Non se vai a transformar en balea, por favor. Nin vai a ser unha foca. Molaría. Molaría. Era un gorila. Vale, me ben. Perfecto, vou apuntar aquí. Gorila. Moi boa, porque iso quere decir que ten poder. Os gorilas son poderosos. Un oso lechuza. Las leches. O oso lechuza non é unha besta, é unha monstruosidade. É que telo moi en conta. Ah, vale. Sempre. Vale. Un dragón tamén é monstruosidade. No. Un Lo que dragón sea é bon. menos celoso, por favor. Lo que sea menos celoso. ¡Ah! Perfecto, pois agora, que como última escena, vamos a poñer a tenda de Winston, para que vexades como é. Petades, abride a porta e descoitar o sonado cling cling. Feito creo que había aí un cling cling. Non iba a dar a play transition porque logo a mellor me cago en riba. Para as Cando experiencias. accededes, podedes ver a un pequeno mediano que está trasteando entre uns estantes que hai na parte de atrás. Ten unha pipa na boca e parece que, cando se percata de que accededes á tenda, deixa esos estantes da mellor maneira posible, sempre deixando unha organización que se vexa todo limpo e ordenado. E empeza a xogar cunha moeda. Lanza ao aire e colla coa mesma man. Benvidos á miña tenda. E vámoslo deixar aquí.